escapadora dos homes, vive no campo de Noia. Fuxi homes, fuxi todos, que aí vos ven a capadora. No número 14. Una iniciativa radiofónica, se llama Ponte nas Ondas. Saludo de Manu Chao y de Radio Bemba a toda mocedade de que fai Pontes nas Ondas. La educación es la base del futuro. É verdade ser de maio, a Galicia e Portugal, 24 horas de radio de patrimonio inmaterial. Moi bo día, amigos e amigas, como estades? Eu son Germán Esteves, xa sabedes, do Galiportus, o Germano a portuguesa, e vou ir conducindo este evento ao longo de toda a xornada, o evento que conmemora os 30 anos de Ponte nas Ondas. De escuelas gallegas e portuguesas. Temos unha ponte unindo os dous países e levámonos moi ben con eles. Tremendo aniversario que temos este ano, 30 anos desta homenaxe radiofónica, desta homenaxe en forma de patrimonio, comunicación, educación, TICS, 30 anos de Ponte nas Ondas, unindo Galiza e Portugal a través de Radio Educativa. É un auténtico placer estar aquí con vos, desde a sede da Allariz, podernos escoitar e podernos ver. Hola, somos Milladoiro e estamos con todos vos en Ponte nas Ondas. Un saúdo, como decimos, para todos os que estades aquí en Allariz, en Ourense, aquí no sur galego, facendo a radio en directo, como dicimos, para celebrar con nós este 30 aniversario tan especial de Ponte nas Ondas. Outro saúdo tamén para os que se encontran nos 7 lugares da xeografía galaico-portuguesa, tamén facendo este festival en directo, facendo radio educativa, radio de centros. Temos tamén que enviar un saúdo moi afectuoso á xentiña de Lugo, de Santiago, de Ourense, na Costa da Morte tamén están conectándose xa con Ponte nas Ondas, en Valença do Miño, en Lisboa, en Pontevedra, toda esta xentiña aí con Ponte nas Ondas. A comunicação é nosso maior vínculo hoje. Beijo para os amigos do projeto Ponte nas Ondas. E un saúdo tamén moi especial para toda a audiencia que está a seguir a emisión desde os centros educativos, desde as súas casas, en todo o mundo. Moito mudaron as cousas nestes 30 anos, o que era un festival radiofónico, hoxe é un festival globalizado totalmente. Podedes ver a emisión, como dicimos, desde calquera punto do mundo. Lembramos que estamos a retransmitindo esta xornada ao longo de toda a mañá desde a web. Tendes aí todas as conexións, www.pontenasondas.org, e tamén en www.escolasnasondas.com. Anímovos a quedarvos connosco e a disfrutar deste espectacular día de radio. Ponte nas Ondas, do vosso Sérgio Coutinho. Se queredes compartir esta celebración, podedes enviarnos as vosas mensaxes, felicitacións, fotos, vídeos, o que queirades a este enderezo. Temos aí un enderezo, como decimos, esperándovos en web, web@escolasnasondas.com, repito, web @escolasnasondas.com, ou tamén estamos en Instagram, @pontenasondas. O abraço dos irmãos. Bem-vindos a Ponte nas Ondas. A ponte que nos leva a ti. Ben, como éramos, non? Hai 30 anos, como temos cambiado, como mudamos ao longo deste tempo. Moitas das persoas, nenos e nenas que vistes nas imaxes do que ten sido Ponte nas Ondas, hoxe son pais e nais, son obreiros, son profesores, médicos, profesionais da comunicación. Algúns rapaces e rapazas descubriron en Ponte nas Ondas a súa paixón e a súa vocación.
Patrimonio inmaterial. El programa se llama Ponte nas Ondas y es una experiencia que están haciendo niños y niñas de escuelas gallegas y portuguesas. Temos unha ponte unindo os dous países e levámonos moi ben con eles. Hola, son Uxía. Longa vida a Ponte nas Ondas. Un bico. Dicíamos que moito temos cambiado nestes 30 anos e estas imaxes que nos viñan un pouco á cabeza o millor para quen estea pendente aí da emisión televisiva e que as vexades. Fixadevos un pouquiño como fomos cambiando, como evolucionamos nestes 30 anos. Vemos as imaxes e escoitamos un pouquiño tamén o que é esa evolución tamén a nivel radiofónico. Continuamos, Ponte nas Ondas. A ponte serve para atravessar, a ponte serve para ligar a terra que a água desuniu, os dois lados do mesmo rio. A ponte serve para nos juntar. A língua serve para falar, a língua serve para beijar. Que nos fala o coração, nos segura a mão. A língua serve para nos juntar. Ponte deste lado, a ponte que me leva aí. Põe-te ao meu lado e fico pertinho de ti. Serve para falar, a língua serve para beijar. Quem nos fala ao coração e nos segura a mão. A língua serve para nos juntar. Ponte deste lado, a ponte que me leva aí. Põe-te ao meu lado e fico pertinho de ti. Ponte deste lado, a ponte que me leva aí. Põe-te ao meu lado e fico pertinho de ti. Ponte deste lado, a ponte que me leva aí. Põe-te ao meu lado e fico pertinho de ti. As ondas vêm da ribeira, as ondas brilham o luar. Na praia abraçam areia, deixando as lembranças de outro lugar. Na praia abraçam areia, deixando as lembranças de outro lugar. As pontes são de madeira, de pedra, cimento e bambu. Existem de todas maneiras, rompendo fronteiras, eu, você e tu. Existem de todas maneiras, rompendo fronteiras, eu, você e tu. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar de Brasil a Cabo Verde, de Galiza a Portugal. A ponte, a ponte, a ponte
é para atravessar de Galiza a Cabo Verde, de Brasil a Portugal, de Moçambique a Luanda, de São Tomé a Guiné. Fala, mas parece uma dança, a língua na ponta do pé. Passei por Açores e Angola, pegou a Macau, Timor. São muitos no mundo afora que cruzam as pontes nas ondas do amor. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar de Brasil a Cabo Verde, de Galiza a Portugal. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar de Galiza a Cabo Verde, de Brasil a Portugal. As ondas vêm da ribeira, as ondas brilham no luar. Na praia abraçam a areia, deixando as lembranças de outro lugar. As pontes são de madeira, de pedra, cimento e bambu. Existem de todas maneiras, rompendo fronteiras, eu vou sair. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar de Brasil a Cabo Verde, de Galiza a Portugal. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar de Galiza a Cabo Verde, de Brasil a Portugal. De Moçambique a Luanda, de São Tomé a Guiné. Fala, mas parece uma dança, a língua na ponta do pé. Passei por Açores e Angola, Lisboa, Macau, Timor. São muitos no mundo afora que cruzam as pontes nas ondas do amor. É pau, é pau, é pedra, não é o fim do caminho. Sempre cruzamos as pontes, nunca o fazemos sozinhos. É pau, é pedra, não é o fim do caminho. Sempre cruzamos as pontes, nunca o fazemos sozinhos. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar de Brasil a Cabo Verde, de Galiza a Portugal. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar de Galiza a Cabo Verde, de Brasil a Portugal. De Galiza a Cabo Verde, de Brasil a Portugal. De Galiza a Cabo Verde, de Brasil a Portugal. Em janeiro bebo vinho, em janeiro bebo vinho, em fevereiro como pão, em fevereiro como pão. Nem que chovam picaretas, nem que chovam picaretas, hás de cair rei milhão, hás de cair rei milhão. Tenho mais de 1000 amigos, aqui não me sinto só, aqui não me sinto só. Cantarei ao desafio, cantarei ao desafio, ninguém tenha de mim dó, ninguém tenha
Ourense as gaivotas, em Ourense as gaivotas não sabem o que é voar, não sabem o que é voar. Continuamos no Ponte nas Ondas neste 30 de aniversario. É un luxo estar aquí con vos conducindo este especial galaico-portugués, posiblemente a base do que nós queremos tamén en outras iniciativas como é o Galiportus, este Ponte nas Ondas, 30 anos facendo radio, facendo alusión ao patrimonio, comunicando a nivel educativo, tamén fomentando o uso das TICs. Aquí continuamos desde a nosa sede de Allariz. Aquí continuamos neste Ponte nas Ondas. Un saúdo moi grande a toda a xentiña que nos estades escoitando e sobre todo que nos estades vendo, como dicimos, desde o directo que tendes aí en pontenasondas.org. Damos un saúdo moi grande a esa xentiña tamén que está desde as diferentes sedes, desde os diferentes puntos, a nivel galaico, a nivel galego e a nivel portugués, que están xa arrancando estes programas especiais 30 aniversario. Aquí continuamos. Como é que faz pra lavar a roupa? Vai na fonte, vai na fonte. Como é que faz pra raiar o dia? No horizonte, no horizonte. Esse lugar é uma maravilha, mas como é que faz pra sair da ilha? Pela ponte, pela ponte. Como é que faz pra sair da ilha? Pela ponte. A ponte não é de concreto, não é de ferro, não é de cimento. A ponte é até onde vai o meu pensamento. A ponte não é para ir nem para voltar, a ponte é somente atravessar. E disfrutando deste día, disfrutando de Ponte nas Ondas, para quen nos este a seguir, agora vamos dedicar uns minutiños vendo o que opinan diferentes artistas do que é o festival, do que é o espazo Ponte nas Ondas este 30 anos. Escoitamos, vemos o que nos contan estes artistas falando do Ponte nas Ondas. Ponte nas Ondas está de aniversario e cumple nada máis e nada menos que 30 anos. Ponte nas Ondas é unha asociación pedagóxica formada por profes que leva dende 1995 traballando arreo pola conservación do patrimonio inmaterial galego-portugués e tamén pola implementación nas aulas da radio escolar, que sabemos que é un recurso poderosísimo. Durante estes 30 anos, que se di rápido, pero pasan un chisco máis lentos, recibiron numerosos recoñecementos e un dos últimos foi a mención por parte da UNESCO como Patrimonio Cultural Inmaterial na categoría de Boas Prácticas Educativas. Así que, dende a Banda da Loba, queremos darlle os parabéns e dicirlles que a por outros 30 anos. Un bico. Bom dia, meus amigos. Estou no aeroporto de Lisboa, a caminho do Brasil, mas não quero deixar de vos dar um grande abraço. Gostava de estar aí convosco, muito, em Valença, a minha terra, a celebrar este 30º aniversário de Ponte nas Ondas. Um trabalho extraordinário, um contributo fantástico que tem sido dado ao longo dos anos para juntar o Minho e a Galiza, Portugal e a Galiza, para conseguir trazer as escolas, as crianças, os jovens, a cultura, a esse reconhecimento do património e da cultura. E isso é o que conta, é o mais importante de tudo. É saber quem somos, de onde viemos, para onde vamos, onde está a nossa história, onde está o nosso futuro. Um grande abraço, meus amigos. Ponte nas Ondas, hoje, Ponte nas Ondas para sempre. Quería mandar unha aperta para todo ese equipo de docentes que se volcaron neste programa de Ponte nas Ondas, no seu programa inaugural fai 30 anos, onde tiven o primeiro contacto cos micrófonos. É bueno decir que 30 anos despois aquí estou coa miña principal ferramenta de traballo, que tamén é un micro, traballando en salvamento marítimo, atendendo a xente de todas as nacionalidades do mundo que transcorren polas nosas costas.
Mando unha aperta enorme e que vaya para adiante este proxecto. Un abrazo. Ponte nas ondas, parabéns, 30 anos. Parabéns pola construción desa potente e radiofónica ponte pedagóxica e cultural da lusofonía. A por outros 30. Quiero enviar desde aquí un saludo a Ponte nas Ondas. La asociación cumple 30 años y este miércoles vamos a hacer algo, yo creo que muy necesario, y es explicar esa comunicación que tenemos en común, España-Portugal, Portugal-España, desde Barensa do Miño. Nuestros compañeros de Galicia, de esta casa, Radio Nacional en Galicia, van a explicarnos desde allí, junto con todos vosotros, al final, cómo hacemos para entendernos, lo que tenemos en común, lo que nos une. Os espero en las mañanas de Radio Nacional. Saúdos aquí dende Aríns, 30 bicos, 30 apertas, os nosos parabéns por todo ese traballo. Sodes cultura, sodes país, sodes idioma e sodes imprescindibles, así que a por outros 30, toda a nosa admiración. Ola, son Xavier Díaz e quería enviar un saúdo e unha aperta moi grande e sobre todo parabenizar a toda a comunidade educativa que tantos anos leva traballando no proxecto Ponte nas Ondas. Unha das cousas máis bonitas que neste país xa ten acontecido, que continúe medrando a vosa música e as vosas reflexións na radiofrecuencia por moitos anos. A ver, Ponte nas Ondas, que es una cosa chula de radio con chavales de institutos a los dos lados de la frontera, Galicia-Portugal, que celebran 30 años. ¿A los dos lados? Sí, y piden vídeos de felicitación a gente importante de la radio, como Manuel Burke. Y di otros nombres. Sí, es verdad. Ángel Barceló, Carlos Francino y Manuel Burke. Javier del Pino y Manuel Burke. Voy a ir a la página. Ostras, tío, si somos nosotros, ¿no? Mira. Somos nosotros si hubiésemos nacido en el mismo año. Sí, somos de pequeñitos, ¿no? Haciendo radio. A ver. Mira. Es que somos tú y yo. Sí, el pelirrojo y el otro. Sí. Tú y yo, si hubiésemos nacido los dos en mi año. ¿Verdad? Sí, la verdad. Sí. Eran otros tiempos. Es en As Pontes, supongo que Pontevedra, ¿no? Te faltan tú de pequeño llevabas gafas. Yo llevaba gafas desde muy pronto, sí. Tú no. Y aquí compartimos micrófono, cosa que yo nunca haría contigo. Y yo te estoy tocando. Ah. Yo te estoy tocando. Felicidades a Ponte nas Ondas. Un abrazo. Sí, Son Juan Fuentes, traballo en Televisión de Galicia. Acábame de enterar de que o proxecto Ponte nas Ondas fai 30 anos. Así que parabéns por esos 30 anos, pero sobre todo, parabéns por empregar un medio tan fundamental como é a radio, parabéns por levar a radio aos cativos e parabéns por estar 30 anos eliminando fronteiras, conectando os rapaces das dúas caras da raia. É unha maravilla o vosso proxecto e é unha maravilla que estes proxectos poden chegar a cumplir 30 anos e 100 anos máis, que lle poño a Ponte nas Ondas. Un biquiño, de novo, e sobre todo, noraboa polo vosso proxecto. No me lo creo. 30 años ya, 3 décadas de la creación de Ponte nas Ondas. Me acuerdo perfectamente de aquella primera edición con unas aspiraciones muy modestas de reunir a un grupo de niños que hablasen por la radio, que hicieran radio. Lo recuerdo perfectamente y han pasado 30 años. Y lo que ha ocurrido en estos 30 años es sencillamente prodigioso. Tantas ciudades, un montón de ciudades entre Portugal y Galicia, tantísimos centros educativos y escolares implicados, tanta buena radio hecha. Habéis llegado incluso a la UNESCO. La UNESCO ya sabe de la existencia de vuestra iniciativa. Desde esta onda, desde Onda Cero, y como madrina que fui en su momento, os envío desde aquí todo mi cariño, todo mi reconocimiento, mi admiración, y ojalá Ponte nas Ondas, igual no estamos aquí para celebrar 30 años más, pero que vais a vivir 30 años más, seguro. Hasta siempre. Hola a todas e a todos, son Lucía Pérez e eu tampouco quería faltar a esa celebración dos 30 anos de Ponte nas Ondas. 30 anos facendo as cousas dende o corazón, porque estou segura de que se non se fai así, non se aguantarían
30 anos. Eso teño máis que claro. Eu de verdade me sinto moi afortunada de formar parte de proxectos tan bonitos e tan ilusionantes como foi eses meniños cantores en tempos de pandemia, cando nos xuntamos eses artistas galegos, artistas portugueses, as rapazadas de diferentes terras, cantando as cancións de sempre. Ese momento cantando e bailando cos nenos e nenas do CPI do Rosal, o Xastre Coxo, bueno, que gracias por tanto e por facer as cousas tan ben e por moitos anos máis. Ola, moi boas a todos e a todas. Sou María Doceu, cantora galego-portuguesa ou luso-galaica. Hoxe estamos todos de aniversario co programa maravilloso de Ponte nas Ondas. Eu lembrome de unha das veces que fun a ese programa e que ben o pasara e que divertido fora e que bonito facer esta fusión luso-galaica, unha fusión que levo eu moitísimos anos dende que comecei a cantar, a facer, e bueno, da que me sinto moi orgullosa. Entón, con un parabéns, quero mandar un biquiño moi grande para todos vós. Hoxe non podo estar por motivos de viaxe, porque agora mesmo, cando esteades vendo este vídeo, eu estarei en Brasil, e ese foi o motivo por que non puden estar aí. Pero para todos vós, vai este parabéns. Parabéns para vocês, nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, cantam as nossas almas para todos e todas. Unha salva de palmas. Moitos anos. Aquí continuamos no Ponte nas Ondas neste 30 aniversario. Esperamos que esteades a disfrutar tanto como a nós. Acabades de ver todo tipo de colaboradores, bueno, digamos de xente da radio, pois dándonos eses parabéns á iniciativa de Ponte nas Ondas, e está sendo, a verdade, unha gozada ver tantísima xente implicada, tantísima xente aplaudindo este tipo de iniciativas, unha iniciativa que mudou a cara da radio educativa a un e outro lado do Miño, tantísimos escolares facendo radio e facendo esa ponte de unión entre Galiza e Portugal. Despois de ver todas esas imaxes, tamén lembrarvos que podedes participar en Ponte nas Ondas cando queirades, poñedevos diante dun micrófono e facedes programa de radio, podcast, vídeo que queirades comunicar. Ofrecémosvos unha canle para divulgar as vosas creacións. Trátase do portal web Escolas nas Ondas, www.escolasnasondas.com. Animádevos, enviade o voso material. Non sei se temos xa por aí escoitándonos, queremos saudalo, está por aí o noso querido Xosé Manuel Cid. Moi bons días, Xosé Manuel. Hola, moi bons días. Que maravilla, penso que moitos de vos xa o coñecedes, é parte importante deste percorrido de 30 anos xa de Ponte nas Ondas. Xosé Manuel Cid, pedagogo, decano durante moitos anos aí en Ciencias de Educación na Universidade de Vigo, campus de Ourense, colaborador habitual en movimentos de renovación pedagóxica e colaborador en Ponte nas Ondas. Como está indo a cousa? Penso que estás aí en Ourense, Cid. Sí, estou aquí en Ourense, que emitimos desde a universidade con oito centros educativos de aquí da contorna, máis da provincia. Realmente non podía Ourense e Allariz non podían estar ao marxen de Ponte nas Ondas, porque foron moitas horas que nos aguantou aí Carlos gravando programas, porque os da universidade facíamos a franxa de noite, eran 24 horas seguidas de radio. Os universitarios facíamos a franxa de noite alá en Vigo ou en Tui,
e tiñamos que levar alguna cousa grabada, entón gracias ao Carlos pois aí pasamos horas e horas participando desde Radio Allariz, é dicir que unimos as beiras do Miño e as do Arnoia e as do Támex, as que faga falta, porque Radio Allariz e Montalegre pois foron pezas importantes tamén nesta extensión da radio escolar ao longo de toda a raia galego-portuguesa. Que imaxes che veñen á cabeza, Xosé Manuel, destes 30 anos? Como foron aquelas primeiras edicións de Ponte nas Ondas e como ves hoxe? A parte das imaxenes, pois estou no revivindo, porque estou sentado aquí na aula magna do edificio Politécnico do campus, ao lado de nada menos que de Isaac Alonso Estravís, veciño de Allariz, de Santa Mariña de Augas Santas, que quere estar toda a mañá tamén en Ponte nas Ondas porque me acompañaba tamén cos alumnos a Tui ou a Vigo. E aquí está comigo, é dicir que das mellores imágenes que teño pois foi aquelas colaboracións. Bueno, aparte de todo o fervedoiro, de todas as escolas participantes en todas as radios, pois a nosa participación nocturna, pois ali estábamos Estravís e eu, e se queredes contovos unha anécdota moi bonita. Conta. É que seguro que aí en Allariz comeron unhas cebolas moi ricas, porque chegando ás 8 da mañá a Ourense, pois intentamos dormir un par de horas para volver á facultade, eu dormín hasta as 11, cando chega á facultade, vexo os Estravís e digo, que ganácheme? E dime, que che iba a ganar? Non me deitei. Cheguei á casa e como o can me extrañaba, arrancou unhas cebolas, volvín a plantar e viñen pa aquí. Que Estravís, 48 horas sin deitarse, cos seus 70 anos, xa se xubilaba aquilano. Dese a xente da cultura, non? Que non ten acougo, está sempre pois maquinando. Creo, comentábame agora que xa pasa das 150.000 palabras no dicionario da lingua galega, que penso que o da Real Academia Española non chega a 100.000. Está como un dos maiores dicionarios da península. Sí, Xosé Manuel, parece que tes por aí... Aproveito que estaba aquí ao meu lado para unha das anécdotas máis bonitas. Moi ben, pois... Aí, está o salón cheo, son 400 persoas, chegaron xa de todos os centros, ahora mesmo vien entrar un grupiño de venceros de Laza, do Castiñeiro, que veñen tamén con algún disfraz típico da lá, porque, todos os centros están centrando a súa programación na lingua e no patrimonio. Eu creo que sendo fiéis ao que foi Ponte nas Ondas ao longo destes 30 anos. Que sorpresas tendes aí en Ourense, Cid? Que comentas para o día de hoxe? Pois nada, temos o Orquesta Fantasma, que sempre acude a chamada de Ponte nas Ondas e que vai aquí pois animar un pouquiño os nenos con todos estes instrumentos que trae para tocar un home solo. Tamén o Mago Teto. E logo despois pois temos, xa digo, de todas estas mostras do patrimonio, pois basicamente vai haber cousas de xogos populares, bastante, polo visto, pois hai moito centro que están tratando de que os nenos xoguen os xogos de sempre nos patios e que non só xoguen cas maquiniñas, non? Ainda que creo que tamén xa hai algún xogo tradicional metido nas maquiniñas. Moito xogo tradicional, pois os entroidos e bueno, moitas manifestacións da nosa cultura. Como ves neste 2025 esa ponte? É máis grande ou é máis pequena? Fixémola máis grande entre todos? Ponte nas Ondas axudou e de que maneira a chegar aos dous lados do Miño, Xosé Manuel? Sí, eu creo que hoxe xa está todo o mundo pensando en proxectos con Portugal, non? É dicir, as propias universidades, que si os Erasmus, os Jacobus, os non sei que, buscando sempre proxectos de confluencia con Portugal, tanto no ámbito económico, cultural, etc. Pero, eu creo que Ponte nas Ondas abriu un camiño moi importante, porque se trataba de que todo eso chegase á infancia, que é moi importante, que todo aquelo que pudera ser prexuicioso e estereotipado de cara aos povos do outro lado do río e no noso caso do outro lado da raia seca, pois que se poda ir rompendo a través das institucións educativas. Eu creo que iso é o fundamental. Despois, evidentemente, pode haber colaboracións económicas, científicas, e máis todo o que lle queiras poñer a maiores, pero
o que chega á infancia é fundamental. Fundamental porque no franquismo, que deixa moito pouso, pois fomos educados no odio ao outro e en crear barreiras en lugar de saltalas, non? Entonces, creo que o esforzo que se pode facer, e sobre todo desde as escolas, que é fundamental para iso. E logo, pois, o conseguir que os nenos e as nenas pois falen coas persoas maiores. Eu penso que iso é fundamental, porque hai pouco diálogo, dicen agora que a xuventude fala pouco cos maiores e todo eso, nas casas que se fala pouco, os avós xa non viven na propia casa, pero Ponte nas Ondas pois leva a que vayan a entrevistar os avós, a buscar as fotos máis antigas posibles, comentar o que significan esas fotos, pois unha escena de migración ou unha escena dunha labor agrícola calquera ou dunha festa ou dunha banda de música, é dicir, que vayan a esas fotos antigas e vexan pois como eran os elementos máis emblemáticos da nosa cultura. E logo que reflexionen sobre el e que o trasladen ao concurso das imaxes do patrimonio, por exemplo, que se entrega todos os anos, que xa destes 30 anos, pois xa os últimos 8 xa houve este concurso, non? Anteriormente pois había as mostras do patrimonio, pois tanto música galego, portuguesa, brasileira, de Cabo Verde, etcétera, etcétera. Vamos, todo este fervedoiro escolar e fora da escola, porque eu creo que o moi importante foi o implicar as institucións da comunidade tamén nese proxecto. O importante era que chegara á escola, pero que o entorno soupera que estaba chegando á escola, porque de nada vale que o que fagan os escolares sexa tan importante como para que despois pois non sexa valorado pois polas administracións ou non sexa valorado por a comunidade, non? Ni se valore a comunidade, as persoas que fan verdadeiras artistadas nos seus talleres ou nos seus alpendres ás veces, e que eso non sale de aí, non? A mesmo temos aquí agora unha exposición sobre os museos da provincia, estamos de Allariz, por suposto, e é increíble a cantidade de museos etnográficos que temos e que son auténticos desconocidos para a comunidade e tamén para o mundo da escola. É dicir, eu creo que ao longo dos 15 ou 20 anos que se pasan na escola, pues, un ano a cada museo non costaba nada. É dicir, un autobús de media hora ou de 3/4 de hora nos levaría a conocer toda esta riqueza patrimonial que ten Ourense, non? E Galicia en xeral. Moi ben, Xosé Manuel, sabemos que estás aí entregado aí á causa en Ourense. Agradecemos o teu tempo, a túa explicación. Dai unha aperta moi grande tamén a Isaac Estraviz, que está aí xa cos seus 90 anos. Dille que hai que aguantar outras 48 horas. Unha aperta moi grande para ti tamén. Hai que aguantar outras 48 horas e deixarnos ese grande dicionario. Unha aperta para vos, aí a Carlos, sobre todo, que foron moitas horas de radio, para todo Allariz, non? Que é unha terra sempre amiga. A nosa facultade pois visita Allariz con moitísima frecuencia para conocer tamén esa contribución á natureza e ao patrimonio. E un saúdo tamén para Gusi, que está aquí nos mandos técnicos e está tamén escoitándote. Unha aperta moi grande, Xosé Manuel, que vaya moi ben o día. Discúlpame, que non, como non vexo. Isto da radio e da tele é tremendo. Aí. Chégate a mi Maruxa, chégate ben mo. Maravilla a intervención de Xosé Manuel Cid. Aí tamén os nosos compañeros de Ponte nas Ondas en Ourense. Mandámoslle unha aperta moi grande a eles, a xentiña tamén que está agora en Valencia, en Lisboa, en Pontevedra, na Costa da Morte, en Santiago, a toda a xente que está realizando este especial integral, non? De unha maneira tan diversificada, tan bonita, este Ponte nas Ondas 30 anos. Queremos vos comentar algunha anécdota tamén para os que, bueno, pues non estabades moi enterados desta cuestión de Ponte nas Ondas. Por exemplo, sabíades que a data da primeira edición do PNO, é dicir, do Ponte nas Ondas, foi o 29 de marzo,
Lembrade que hoxe estamos a 26 de marzo 2025, pois foi a primeira edición aquel 29 de marzo de 1995, xusto o primeiro día, o día en que se inauguraba a ponte que unía dúas localidades fronteirizas, Salvaterra de Miño, do lado galego, e Monsaón, do lado portugués. Compañeiriña da lúa. E sabíades tamén que ese día, o 29 de marzo de 1995, o estudo da Casa da Cultura de Salvaterra tiña a antena de FM pendurada dun pau para transmitir o sinal á emisora Ecos da Raya, que estaba do outro lado do río, en Monsaón, Portugal. Como cambiamos? Así mesmo, recordarvos que tamén a emisión daquela só chegaba polo 90.6 do dial, daí esa homenaxe á radio que hoxe se transformou en tele, que hoxe é unha radio e unha tele global. Pois daquela só se chegaba, como dicimos, polo dial da FM, non se podía emitir por internet, unha internet que aínda estaba, digamos, pois en cueiros, e que moitos centros educativos escoitábase pola radio, escoitábase na aula a propia radio, e as familias tamén escoitaban a programación únicamente por esa vía. De espaldas te vou mirando. Agora vos contamos máis anécdotas e agora continuamos con este especial Ponte nas Ondas, avanzando xa nesta mañá do 26 de marzo do 2025 para todos os que nos estades vendo no directo e para todos os que nos vexades en calquera momento nesta grabación. Deixámosvos con algún outro parabén por parte de xente importante que se suma a esta iniciativa e que nos recorda a importancia do Ponte nas Ondas. Continuamos. Hola amigas e amigos, que tal? Son Paco Nogueiras, un saúdo moi forte. Estou aquí por algo moi importante, para desexar os parabéns a Ponte nas Ondas polo seu 30 aniversario. 30 anos, que importante, 30 anos facéndonos rir, 30 anos aprendendo, 30 anos comunicando, 30 anos xuntándonos a galegos, portugueses e galegos, facéndonos querer, amar, valorar a nosa cultura, o noso patrimonio. Así que tan só podo desexar moitos parabéns a Ponte nas Ondas, agardando que veñan polo menos outros 30 anos máis. Moitos parabéns, Ponte nas Ondas. Ola, que tal estades? Bueno, parabéns para Ponte nas Ondas, parabéns polos 6 lustros, 30 niños, poñendo na onda a milleiros de grupos, espallando a cultura da nosa terra, así que nada, unha aperta moi grande, que pasades un bo aniversario, veña, un biquiño. Ola, son Paula Romero, estou aquí para darvos os parabéns a toda a xente de Pontes nas Ondas e agradecervos estes 30 anos de traballo, que só espero que estes 30 anos pois teñan continuidade e que sexa un proxecto que siga medrando e nos siga enriquecendo a todas e todos tanto. Unha aperta. Amigos de Ponte nas Ondas, bueno, 30 añazos ya, hay que ver cómo pasa el tiempo. Yo estaba haciendo ahora memoria y recuerdo, claro, la primera vez que oí hablar de vosotros fue cuando ganasteis muy merecidamente el premio Ondas 2014, creo que era poco después. Os llamé para participar en un programa que hacíamos entonces en la sección de internacional de la cadena SER, a cierta distancia, y la verdad es que fue todo un descubrimiento hablar con vosotros y conoceros. Desde entonces os he seguido y la verdad es que es una grandísima noticia que cumpláis ya 30 años. Recuerdo que entonces hablamos de aquel primer titular que leíamos en el Faro de Vigo, año 95, cuando empezasteis, diciendo aquello de la radio tiende un puente de amistad sobre el Miño. Claro, en todo este tiempo ese puente sobre el Miño ha cruzado también el Atlántico, se ha mantenido ahí, bueno,
fomentando la amistad y el intercambio cultural con países como Brasil, Argentina, Cuba, Colombia. Una auténtica maravilla, pero siempre manteniendo eso que consigue la radio y que es un gran logro, que es eso de tender un puente de amistad. Así que felicidades, grandísima noticia estos 30 años y bueno, un saludo de corazón, enhorabuena y que ojalá sigáis ahí tendiendo puentes de amistad y saltando fronteras muchos más años. Hola a todos, son Raquel Atanés, quero aproveitar esta ocasión para darvos os parabéns a todos e todas as que fixestes posibles estas 3 décadas de Ponte nas Ondas, que 30 anos máis ben levados. Tiven a sorte de poder participar neste proxecto en varias ocasións, a primeira delas sendo unha nena, e lembro perfectamente aquel ano 95 no que coa escola participamos deste proxecto que conectaba a cativos e cativas de ambos os dous lados da raya a través das ondas. Unha fantasía que para moitos foi tamén unha maneira de descubrir a nosa vocación. Grandes momentos durante todos eses anos. Parabéns polo maravilloso traballo desenvolto e por outros 30 anos máis, polo menos. Bico grande. Hola a todos e a todas! Hola! Aquí Uxía Lambona. ¡Que rosco! De Uxía Lambona. ¡E a banda Bolona! 30 anos de Ponte nas Ondas! Parabéns! Non podemos facer outra cousa que cantar. Parabéns para ti. Parabéns para ti. Que sexa un día moi feliz. Parabéns para ti. Parabéns para ti. Que sexas moi feliz. Que sexas moi feliz. Que sexas moi feliz. Moi feliz día e moitísimas grazas por estes 30 anos traballando a prol da nosa cultura e que sexa por moitos máis. Unha aperta forte. Chao! Parabéns por eses 30 anos, Ponte nas Ondas. Síntome madriña deste proxecto que naceu para unir os corazóns de Galiza e Portugal e, en xeral, os territorios da lusofonía. Moito vos quero, teño vos no corazón e, ainda que este ano estarei en Dublín, sí que quero mandarvos un saúdo e o desexo de que demore moito máis no tempo Ponte nas Ondas. E canto vos esta canción como agasallo, que compuxemos Serxio Tanos máis eu nunha viaxe a Lisboa. A ponte, a ponte, a ponte, é para atravesar de Brasil a Cabo Verde, da Galiza a Portugal. A ponte, a ponte, a ponte, é para atravesar de Brasil a Cabo Verde, da Galiza a Portugal. Bicos. Hola, mi nombre es Walter Blas. Durante casi 20 años dirigí la Asociación Internacional de Radios Educativas que estaban en Argentina o que están todavía en Argentina, en Chile, en Colombia, y que tuve la suerte en el año 2010 de conocer algunas de las experiencias y de los proyectos que había por el otro lado del Atlántico, por Galicia, por Melgazo, por todos esos lugares tan lindos que me tocó conocer en su momento. Con Ponte nas Ondas tengo un recuerdo muy grato, muy grande, aparece siempre en todas las anécdotas que contamos. Desde el año 98, que a través de un artículo muy chiquitito que apareció en una revista de la UNICEF, en donde hablaban de este proyecto en Galicia, en España, en el viejo continente, y se me ocurrió mandar un correo que por supuesto se devolvió como en 2-3 meses, y que venía con un mensaje muy simple que era: pongámonos en contacto. Y ahí Santi Veloso me hacía la invitación para poder transmitir, para poder participar en una de las transmisiones de 24 horas. El primer desafío desde Argentina fueron unas simples intervenciones. Al año siguiente hicimos una transmisión en paralelo desde Argentina.
Al siguiente sumamos a Chile y el tercer año sumamos a Colombia. Así que siempre estará en mis recuerdos y está en mis recuerdos la gran obra que está haciendo Ponte nas Ondas y por supuesto celebro estos 30 años con un mate desde acá, desde Chile, desde el sur de esta América Latina hermosa. Les mando un abrazo grande y muy felices 30 años. Neste 30 aniversario de Ponte nas Ondas, quixera deixar os meus parabéns, por suposto, e indicar o que significou para min o ter coñecido este proxecto. Creo que Ponte nas Ondas foi unha ruptura definitiva en Galicia coa escola tradicional. Aquelas escolas unitarias, as que asistíramos moitos, nas que aprendías moitas cousas fora da escola, e logo, unha vez que entrabas, todo iso non era recoñecido nin valorado, máis ben era infravalorado. Creo que se necesitaba dar un volco ao noso sistema educativo e ao longo da década anterior, dos anos 80, por xa se produciran interesantes experiencias. Eu mesmo participei dos movimentos previos á Nova Escola Galega e logo despois da creación da Nova Escola Galega, o movimento Freinet e outros que aí traballaron. A obsesión de relacionarnos en irmandade con Portugal, por xa tiñamos uns cantos, non? Xa os encontros galego-portugueses de Educadores pola Paz, cando viñeron moitas mestras de Chaves a estudiar psicopedagogía á Facultade de Educación de Ourense, mestras coas que movemos moitos marcos naquela raia seca. Por certo, andará por aí meu cuñado, mirade se me move os marcos. Bueno, creo que Ponte nas Ondas foi xa unha ruptura definitiva. É dicir, a relación con Portugal foi xa permanente, escolares dun lado e do outro da raia, profesorado, comunidades enteiras, traballaban por esa interculturalidade que ás veces falamos moito dela, pero aí era a posibilidade de experimentala, de vivila, non? É dicir, si ben nos anos 80 xa coñecíamos como se facía a nova pedagogía, as boas prácticas pedagóxicas, nese momento, cando desde a Facultade de Humanidades naquele momento e despois de Educación comenzamos a ter contacto con Ponte nas Ondas, foi xa non só coñecer boas prácticas, senón facelas, participar, experimentar con eles, ir á radio, entrevistar as persoas maiores, cando ibas a un lugar, a un lar de persoas maiores ou a calquera outra entidade con colectivos de vulnerables, etc., ibas con esa perspectiva de valorar as súas historias de vida, contactar ca cultura da contorna na que eles se desenvolveran, e iso Ponte nas Ondas o ven desenvolvendo durante 30 anos. Polo tanto, creo que foi fundamental para romper con aquela bella escola na que a nosa lingua, a nosa cultura tiñan que quedar á porta do centro educativo. Se teño que recordar unha anécdota moi especial, eu quedaríame ca aquela imaxe que teño da gala de 2015 na área panorámica de Tui, na que pasamos ali parte da noite disfrutando de todas aquelas mostras de cultura popular, a un lado meu Isaac Stravís e a outro lado Florencio de Arboiro. Creo que son as dúas persoas que a provincia de Ourense e probablemente Galicia inteira lle deba máis respeto polo seu traballo a prol da nosa cultura, da nosa lingua e do que somos realmente como povo. Moitas gracias, 30 anos máis para Ponte nas Ondas. E sigo co meu traballo. Em janeiro bebo vinho, em janeiro bebo vinho, em fevereiro como pão, em fevereiro... Continuamos en Ponte nas Ondas neste 30 aniversario. Eu son Germán Estévez.
Un germano, estamos aquí tamén no apoio técnico. Un saúdo moi grande para Carlos Fernández e para Gusi do Marco, aquí, como dicimos, desde esta sede alaricana, sumándonos á iniciativa que se está a dar tamén desde outros puntos da xeografía galega e portuguesa neste 30 aniversario, como dicimos, de Ponte nas Ondas. Sabedes que é unha avalancha de xente a que nos está saudando, a que nos está mandando ese saudiño, ese parabén a Ponte nas Ondas neste 30 aniversario. Moitísima xente que nestes 30 anos viu cambiar, como dicía agora tamén Xosé Manuel Cid, a cara da educación, a cara da radio. A chegada de internet, as novas tecnoloxías propician hoxe todo tipo de unións e melloran as comunicacións, o achegamento a nivel de patrimonio de educación, de comunicación, tamén, como non, entre Galicia e Portugal. Lembrarvos algunha anécdota máis para aqueles que teñades a memoria curta ou que sexades moi novos. Sabíades que Ponte nas Ondas, por exemplo, foi a primeira radio que fixo a emisión por internet, un streaming de audio alá polo ano 1997, na terceira edición. Falaba Xosé Manuel Cid, falaba deses especiais de 24 horas de radio nocturna, esas 48 horas aí ao pé do canón con Isaac Estravís, eses tempos de radio que non acababa nunca. Recordádevos que fixemos programas de televisión emitidos pola Universidade de Vigo en directo e despois tamén dispoñibles en formatos de vídeo a carta, tan de moda hoxe, por certo. E sabíades tamén que ao longo destes 30 anos foron moitos os artistas que fixeron composicións musicais para Ponte nas Ondas, composicións específicas. Algúns nomes que seguro que moitos deles vos soan son Uxía, son Xosé Manuel Budiño, João Afonso, Magín Blanco, Amelia Muge, toda esta xente que tamén estivo sempre moi comprometida por todo o que representa nestes 30 anos Ponte nas Ondas. Ponte nas Ondas. Ponte nas Ondas. Ondas de espuma e de sal, ondas de luz e cristal, ondas do mar. Isto é ondas que levan e traen, ondas que soben e caen, ondas de música e cor, ondas de sol. Escoita as ondas do mar, escoita as ondas do mar.
silencio. A ver, cando comenzamos o curso... Ondas cheas de misterios, de luminosos segredos, ondas de cantares leves. Ponte nas ondas. Ao frente da comitiva das xentes do outro lado do río viña o príncipe Joao, sendo aclamado xubilosamente a súa chegada a Salvaterra. Galegos, coa súa princesa Sabela. Eles dous, a Sabela e o Joao, foran elexidos para representar o hermanamento entre a Galiza e Portugal. Esa nena son eu hoxe, no ano 1993, protagonicei un vídeo chamado Os amores que o miño separa, e con el iniciábase unha comunicación necesaria entre as escolas das dúas beiras do Miño. Esa comunicación ampliouse no ano 1995 co nacemento de Ponte nas Ondas. Bos días, benvidos a Ponte nas Ondas. Santiago Veloso apareceu por aquí e estivemos reunidos alá na radio, na sala de radio Altamira. El máis eu, xunto con outros dos compañeiros que estaban naquele momento no colexio, que eran Xaquín e Raúl. Ali Santiago falounos da súa idea de facer un intercambio con outros colexios de Portugal, tomando como punto de referencia a radio escolar. O primeiro programa foi um êxito porque nunca se tinha feito uma interligação via rádio entre Salvaterra e Monção. Isto foi andando, juntou-se no ano a seguir mais rádios locais, daqui do Alto Minho, Melgaço, Valença, Vila Nova de Cerveira. Com o desenvolvimento de ano a ano, foram-se juntando outras rádios, não só do lado de cá, como do lado de lá. Naqueles primeiros anos, o objetivo que se perseguía era a unión da Ionome polas ondas da radio. O que conseguimos, penso eu, que moi importante foi o coñecemento mutuo, que ata entón non existía. Os rapaces, os alumnos deste colexio, pois coñeceron por primeira vez a outros rapaces e rapazas do outro lado do Miño e incluso podíamos decir que había amistade entre eles, porque nós sempre pretendemos naquela etapa facer programas mixtos e así fixemos programas con varias escolas de Monção, programas conxuntos e incluso actividades conxuntas.
Nos seus primeiros anos foi unha xornada de radio interescolar na que os máis novos, os alumnos e alumnas éramos os protagonistas. Eu lembro con intensidade como vivíamos os días previos á preparación desa xornada de radio e o día da emisión era o máis importante porque era o momento no que comunicabas, emitías ese traballo previo que se realizaba nos centros educativos, pero o día de Ponte nas Ondas era moi importante. E imaginen o que significa para unha persoa como a min, unha nena que xa lle gustaba a radio, o que significaba facer unha conexión en directo con Gemma Nierga, con Iñaki Gabilondo, con Julia Otero ou mesmo con Xurxo Souto. Tengo un recuerdo que no he perdido del primer contacto en la radio, en Onda Cero, que tuve con la gente que movía los hilos entonces aún tempranos de Ponte nas Ondas. Fue en el año 98, tenía por tanto la experiencia, una vida corta aún, solo 3 años, y recuerdo que desde la Casa da Cultura de Sabaterra de Miño pues establecimos un contacto con Onda Cero de todos los chavales en aquel momento, que ahora serán ya mayores, claro, igual algunos tienen hijos incluso, bueno, 15 años más tarde incluso eso sería posible. Bien, y recuerdo con muchísimo cariño aquel contacto. Yo pensé que quizá no duraría demasiado, porque requería un esfuerzo, una constancia, tenacidad, una fe en el proyecto que era tan bonito, pero tan complejo al mismo tiempo. La existencia de Ponte nas Ondas marca, en mi opinión, un antes y un después en la cultura tradicional y en el patrimonio cultural gallego-portugués. La creación de este evento por parte de un montón de profesores activistas y de maestros del norte de Portugal y del sur de Galicia, cuando llegó a mi conocimiento a través del programa que he venido realizando durante 2 décadas en Radio 3, Trévede, me dejó perplejo, emocionado, porque lo que estaban haciendo estos profesores era enrolar a los chicos en el mundo de su disciplina educativa con algo que hasta entonces, por lo menos para mí, era una novedad, la radio. Hai unha frase que debería estar grabada en mármore en todos os edificios públicos. O río Miño non é fronteira, é arteria que nos une. A frase non é miña, é de Toñito de Poi, pero sentina plenamente esa arteria que me alimentou ao longo dos anos a través de Ponte nas Ondas, un rego cada vez máis intenso ata se converter, non podía ser de outro xeito, nun verdadeiro Amazonas. Grazas ao poder da palabra, grazas ao poder desa herdanza dos maiores, poder comunicarnos, por exemplo, con xente de África ou de Oriente e entrarnos en intimidade é algo absolutamente maravilloso. Por lo tanto, que feliz estou de que exista e de que siga existindo ata solagarnos dunha forma radical esa maravilla que lle chaman Ponte nas Ondas. Realmente podo dicir que en certa medida eu hoxe estou traballando na radio, neste caso na Radio Galega, por esa experiencia de Ponte nas Ondas, e podo dicir tamén que son un exemplo de como Ponte nas Ondas marcou a moitos nenos e nenas, mozos e mozas como a min. Hoxe estou aquí na Facultade de Ciencias da Comunicación de Santiago, eu creo que un pouco gracias a Ponte nas Ondas, porque sí que me enseñou o que a radio, despertou en min un certo amor ou paixón que é o que teño hoxe en día. Empecé a colaborar sendo moi pequeniña, tiña 7 anos, estaba en segundo de primaria, e foi o meu profesor de inglés o que me animou a participar. E aí vin un pouco o que era Ponte nas Ondas. Non tuven outra experiencia hasta eso, onde si xa en primeiro ou segundo da ESO, non me lembro moi ben, fun a presentadora do programa do colexio. E xa en cuarto da ESO, cando se celebraba o 10º aniversario de Ponte nas Ondas, gracias a Flori, a que era a nosa profesora de música, fixo xunto eu e unhas cantas compañeiras, fixemos un grupo de pandereteiras. E xa aí vinculadas con Ponte nas Ondas, participamos no programa da SER de Gemma Nierga, que fixo un directo dende Sanxenxo, e tamén estivemos, cando se concedeu o premio Vos e Xenerosos, tamén fixemos unha actuación en Vigo, ese grupo de pandereteiras. A radio é un medio moi atraínte, moi seductor, moi estimulante para o alumnado, rompe todas as paredes das aulas e incluso ofrece aos alumnos moitísimo máis que os contidos que se poidan aprender dentro dunha materia, dentro desas 4 paredes da clase. Axúdalles a traballar en equipo, axúdalles a resolver problemas,
a asumir responsabilidades, a ter moita imaginación. Demóstrano todos os anos cando abrimos as portas de Onda Raya, que é a emisora do noso instituto. E temos moitísimos participantes, moitísimos rapaces e rapazas, alumnos e alumnas que queren participar na emisora de radio, en Onda Raya. Creemos que Ponte nas Ondas é un dos obxectivos polos cales esa festa anual de Ponte nas Ondas xoga un papel fundamental nesta participación do noso alumnado. A transcendencia que ten Ponte nas Ondas no centro leva a que estes rapaces participen con moitísima intensidade, con moitísima emoción na grabación dos programas, cando se fan os programas en directo, e eles son moi conscientes de toda esa transcendencia e de todas esas fronteiras que traspasa Ponte nas Ondas. Penso que é bastante interesante porque se lles ensina aos cativos o que son os medios de comunicación e o poder que estes sí que poden chegar a ter. Ademais de Ponte nas Ondas, estáse expandindo unha visión do que é a cultura e a tradición galego-portuguesa e que é algo importante porque é o xeito de facelo chegar por unha parte aos nenos que están participando na radio e por outra parte a esa xente que realmente que sí que os está escoitando. Entonces, eu creo que esa realmente sí que é a importancia de Ponte nas Ondas. Ponte nas Ondas, passando além do que são os quadros do ensino convencional, onde a pessoa pertence ou à nação espanhola ou à nação portuguesa, Ponte nas Ondas ensina, faz tantos anos já agora, essa nova mentalidade dentro da comunidade europeia, das regiões, que fundam de novo a sua identidade numa história secular, em práticas, culturas, em formas de expressão artística que são mesmo autênticas, que têm as suas raízes na própria região. A elaboração de um programa de rádio implica o desenvolvimento de capacidades, tem a ver com a língua, com a expressão escrita, com a expressão oral, com a análise de vários géneros de textos, desde o jornalístico ao informativo, textos culturais. Portanto, tem muitas potencialidades que podem ser trabalhadas dentro da sala de aula. Ponte nas Ondas ven a supor unha pola importante da renovación pedagóxica que con altos e baixos tuvo momentos moi importantes ao longo do século XX, outros non tan importantes como foi toda a época das ditaduras, pero sí que ao longo do século XX houve un momento de renovación pedagóxica en todo o mundo, pero particularmente no Estado español e en Galicia, que as circunstancias que aquí temos, e ese movimento de renovación pedagóxica, xa cando nos acercábamos ao final do século, pois conta con Ponte nas Ondas como unha das experiencias moi interesantes, que reúne moitísimas das características que viñan tendo outras iniciativas anteriores de grupos de renovación pedagóxica de ámbito local, como este, aínda que con unha gran trascendencia por abarcar territorio galego e portugués, e un número de escolas moi significativo que pode en algúns momentos superar as 50. Entonces, é un movimento de asociación, unha asociación pedagóxica que se incorpora nese movimento de renovación pedagóxica con moito pulo. Ben, a experiencia de Ponte nas Ondas eu creo que foi unha experiencia magnífica para as radios locais, para a Radio Municipal de Tui en particular, porque nos deu a oportunidade a todos de facer un traballo moi especial, traballar cos máis pequenos, cos nenos, co que ten de interese ese traballo. En primeiro lugar, porque a eles lles permite achegarse aos medios de comunicación, desmitificalos, ver que a radio é algo que poden facer eles e o poden facer na escola, a radio, a información, os programas. As propias radios, pois porque nos exixiu un traballo adaptado ás condicións deles, dos nenos, coas súas limitacións e tamén co esforzo, pero sempre, en todas as edicións, foi un traballo moi gratificante, de moito esforzo, de moita exixencia, pero moi gratificante. Ten outros aspectos moi positivos, a relación entre Galicia e Portugal, ou entre Galicia e outros países, as conexións que se facían en directo, con outros lugares do mundo do planeta tamén,
moitas veces con unha exigencia técnica difícil de asumir polas emisoras, pero que ao final pois sempre acababa saindo. E a relación directa coas radios portuguesas, que, aínda que pareza bueno, que non é moi normal que non sexa así, unha relación que en moitos casos só se daba nos días de Ponte nas Ondas. Ponte nas Ondas crea Meniños Cantores, que é ese proxecto dos nenos e as nenas cantan cancións de Galicia, de Portugal, e é ben bonito comprobar, bueno, pues como ese no que eu compuxen un pouco pensando na aproximación e no coñecemento mutuo, pues, bueno, pues callou entre as nenas e as nenas, ¿no? Con Meniños Cantores bailamos, cantamos, xogamos, contamos, vivimos experiencias únicas, viaxamos polo universo, por distintos mundos, con xente maravillosa que nos atopamos polo camiño. Axudounos a formar ese grupo de pandereteiras que fomos a gravar a Casa de Tolos para ese CD de Meniños Cantores, e que Ponte nas Ondas nos brindou a oportunidade de poder divulgar ese CD viaxando por moitas emisoras de radio con este grupo de pandereteiras, pois pola Radio Galega, pola Cadena SER, por Radio Nacional, e que considero que é unha experiencia tanto para elas como para min personalmente imborrable. Juntarnos os dirixentes de Ponte nas Ondas. Não sabem o que é voar, não sabem o que é voar. Quem não viu cantar um velho, quem não viu cantar um velho, ai não sabe o que é cantar, ai não sabe o que é cantar. Continuamos no especial Ponte nas Ondas deste 30 aniversario, nada máis e nada menos, e xa temos a maravilla de xa podemos contar aquí no estudio co primeiro grupo dos escolares que hoxe nos reciben para facer o que é pues, alusión un pouco ao día de hoxe, que é Radio Educativa, Radio Escolar. Estamos aquí xa, como dicimos, co primeiro grupo. Hola, rapaces, como estades? Ben. Mirade, tendes por aí a cámara, vale? Ali nos están vendo, ali arriba, saudade arriba, arriba, aí está.
Mandamos un saudiño moi grande a toda a xente que nos está vendo. Recordade que isto é radio e é televisión hoxe tamén. Podennos ver, podennos seguir desde YouTube. Só desde que cole? Contádenos un pouco. De CEI Padre Feijó somos. Arrímate aí o micro. De CEI Padre Feijó. Moi ben, de aquí de Allariz, verdade? Sí. De que curso? De que curso? De quinto A. Moi ben, de quinto de primaria. E non sei, oístes falar algo disto de Ponte nas Ondas? Sabíades algo disto de que era? No. É a primeira vez que oístes? É a primeira vez, sí. E que vos parece esta iniciativa de que tantos escolares a un e outro lado do Miño, da Raya, de Galicia e de Portugal se poñan hoxe en contacto? Gusta vos a idea? Sí. Sí, seguro? Sí. Moi ben. De que nos ides falar hoxe? Vos sodes o primeiro dos grupos que imos ir recibindo aquí nos estudios da Radio Ariz e idernos falar de que? Contádeme. Do entroido, en Portugal, en Galiza. De Galiza e de Portugal. Moi ben. Non vos presentei, contádeme quen sodes. Di aí o micro. Eu soy Brais. Moi ben, Brais. Hola, Brais. Eu son Emma Gómez. Moi ben, hola, Emma. Eu son Aila. Que tal, Aila? Hola, eu son Samuel. Eu son Roy. Moi ben, e outro saudiño para a cámara. Sí. Aí estamos os 6 falando de entroido hoxe, moi ben. Contádeme entonces, por exemplo, por aquí, Aila, que é o que preparaches? De que che gustaría falar? Eu vou falar dos traxes principais. Eu vou falar dos traxes principais do entroido. Moi ben, e cales son eses traxes principais do entroido? De Galiza son as pantallas, os cigarróns, os felos, os peliqueiros, o oso, os boteiros, os volantes. E de Portugal son o chocaleiro, os caretos, os matrafonas. Ajá, o sea que hai unha serie de máscaras que están aí en común, non? De personaxes a un e outro lado do Miño. Moi ben, o entroido, como nos gusta. Ti de que nos queres falar? Da historia do entroido en Portugal. Cal é esa historia? Pois, máis ou menos... Sí. Pois, de como é o entroido. Pégate aquel micro un pouquiño. Máis ou menos do que é o entroido. Vale, e que é o entroido? Contanos un pouquiño. O entroido é unha festa que celebramos todos. Normalmente pasámoslo moi ben. Hai moitas máscaras divertidas, cores, pero en Portugal non moito. Se pásase ben tamén, pero as máscaras son oscuras, así dan un pouco de medo. As máscaras dan máis medo en Portugal? Moito. Moi ben. O entroido, acaba de pasar o entroido, non sei se o celebrastes. Disfrazastes vos? Sí. Sí, non? Sí. No cole fixestes algún día destes de celebración de disfrazarvos todos, non? Sí. De que vos tocou disfrazarvos? Pois de Braveheart. Ajá, moi ben. Non puxestes algunha careta, fixestes aí algún traxe para... Collimos un cacho de cartón e fixemos un escudo. Como estábamos lendo a historia interminable, puxemos as serpes no escudo. Que ben, que bonito. Que querías dicir ti? Que alguna gente se pintaron a cara de Braveheart. Moi ben. Non sei se nos querías dicir algo máis do entroido ou pasamos ao teu compi. Pasade xa con Brais. Moi ben, Brais, dinos tú, a ver, que nos preparaches, de que queres falar? Eu vou a falar de que teñen en común do entroido en Portugal e Galiza, nas máscaras. E que ves que hai en común entre esas máscaras en Galiza e en Portugal? Pois que as dúas teñen vínculos relacionados co ciclo agrícola. Iso que será? A ver, contanos. Pois que son como unhas máscaras raras llenas de alegría. Moi ben. E a chegada da primavera. Vale. As máscaras son ser extremadamente figuradas demoníacas, cosas raras, llenas de valor e eso todo. Moi ben. E que máis?
Portugal, tanto como en Portugal como en Galiza, forman parte dos desfiles cheos de música e humor. Vale, moi ben. Fuches algunha vez algún dos entroidos por aquí fora de Allariz? Fuches algunha vez a ver algunha máscara? Sí. ¿Qué Pero dices? la gente, o sea, nosotros estábamos en primera fila, mi madre y yo. Sí. Pues cada vez nos empujaban y pues nos echaron para atrás, pero pudimos ver algunas máscaras. Moi ben, moi ben. En Xinzo, pode ser? Sí. Moi ben, aparte de Brais temos por aquí dous compis que tamén queren falar. A ver, contádenos de que preparastes. Eu vou falar de o entroido en Galiza, que o seu orixe está vinculado a rituais pagans que marcaban o fin do inverno e a chegada da primavera, como dicía Brais. Moi ben. Os máis recoñecidos están na provincia de Ourense, que é como en Xinzo de Limia cas pantallas, en Berín cos cigarróns, en Maceda cos felos, en Laza cos peliqueiros. Se son os entroidos principais de Ourense, non? Sí. E que máis? Que máis? De que máis che gusta falar? Que máis preparaches? Que o entroido tamén é unha expresión cultural única que merece ser descoberta e disfrutada entre todas as cidades e povos que a celebran. Moi ben, unha festa para celebrar, para disfrutar, e moitos días tamén sen clases, non? Sí. Moitos días para estar de vacacións disfrutando cos compis. Moi ben, moi ben. Que máis queres decir? Falamos aquí co teu compañeiro? Sí. O termo entroido provén do latín introidus, que significa entrada. Moi ben, entrada. Referíndose ao comezo da primavera. Moi ben, moi ben. E que máis? Mantén a súa esencia de irreverencial e burla con desfiles. Moi ben, moi ben. Esa burla, esa festa, moi ben, eses desfiles que tanto nos gustan ver. Fostes ao desfile? Sí. Vistes algún dos desfiles este ano, sí? Sí. Sí. Tú non? Non viche? Moi ben, tú viches algún desfile? Sí? Entón, estábamos no desfile, desfilando tamén. Desfilastes vos tamén, sí, moi ben. Nos dous. Eu teño unha amiga que se llama Estela, todos os días, en no entroido, sí, se pon con su padre, su madre y su hermana, se pon máscaras para, o sea, porque ellos también hacen para do entroido, teñen máscaras e van así con ellas. Moi ben. Pois estamos disfrutando moito con vos, aprendendo tamén do que é o entroido, vale? Para que algún que nos estea vendo tamén que lle quede un pouquiño máis claro que é isto de todo do entroido. Temos que dar outro saúdo grande á cámara para aqueles que se están incorporando á emisión desde aquí, desde Allariz, para este Ponte nas Ondas, e temos que darvos tamén un recordiño, vale? Un pequeno presente para que vexades un pouco o que este Ponte nas Ondas, vale? Para que vos quede un pouco esa lembranza do que é o Ponte nas Ondas. Pasadelle por aí o compi, vale? Moi ben. Con este agasallo continuamos aquí no especial Ponte nas Ondas. Chao, chao. Seguimos, continuamos. Chao. Chao. Una iniciativa radiofónica, se llama Ponte nas Ondas. Saludo de Manu Chao y de Radio Bemba a toda mocedade de que fai Pontes nas Ondas. La educación es la base del futuro. É verdade ser de maio, a Galiza e Portugal, 24 horas de radio de patrimonio inmaterial.
El programa se llama Ponte nas Ondas y es una experiencia que están haciendo niños y niñas de escuelas gallegas y portuguesas. Temos unha ponte unindo os dous países e levámonos moi ben con eles. Hola, son Uxía. Longa vida a Ponte nas Ondas. Un bico. Milladoiro, estamos con todos vos en Ponte nas Ondas. Un saúdo moi agarimoso a todos os raparigos e raparigas do mundo. Son Mercedes Peón e con todo o meu agarimo, un bico moi forte. La ventana, saben ustedes que se suma a un experimento radiofónico. Continuamos neste especial Ponte nas Ondas con máis xentiña, con máis grupos daqui do cole Padre Feijóo, non? Que nos veñen a visitar e que mandan un forte abrazo. Aquí estades, fixadevos, aí tenes a cámara arriba. Hola, hola, hola. Aí está, moi ben. Estamos saudando en directo desde aquí, desde os estudios da Radio Ariz, hoxe televisión, como este grupazo. Como vos chamades? Contádeme un pouco, quen sois? Bos días. Somos Alasne, Juan, Emma, Martiño, Amaya e Ramón. Moi ben. De quinto a 12 Padre Feijóo Allariz. E vamos falarvos dos maquis e os exiliados. Uau! Temos aquí unha forte candidata xa de radio e televisión que o fai moi ben, moi ben. E que é iso de... Como te chamabas? Alasne. Alasne, que é iso dos maquis? Que é iso dos maquis? Os maquis eran unha organización de 10.000 homes antifranquistas que loitaron dende 1936 a 1952 contra Franco e as súas tropas. Resistíronse ao exilio e escondéronse nas casas da aldea. Chamábanse así polo termo francés maqui, que ven do termo italiano e corso macchia, que significa paisaxe de arbustos. Moi ben, moi ben. Entón, resistencia antifranquista, xente que loitaba por os seus dereitos. A ver que máis nos conta aquí o compi. Como te chamabas? Eu chamome Xan e vou falar de se Salazar e Franco foron amigos. O primer ministro portugués Antonio de Oliveira Salazar vía a Francisco Franco como un espírito afín, xa que ambos líderes eran autodáticos e estaban na contra de España republicana. Moi ben, moi ben. Que máis, a ver, que máis nos contades? Que máis nos contades desa época tan difícil? Que nos contas ti? Como te chamabas? Eu chamome Emma e vou vos falar sobre os maquis na fronteira galaico-portuguesa. Moi ben. Os que traballaron no ferrocarril de Ourense a Zamora escaparon e escondéronse no monte cando Franco deu o golpe de Estado. E desde ali facían incursións hacia a Guardia Civil. Tamén os de Portugal fixeron un ataque apoiados por Franco e a Guardia Civil hacia un pobo de Galicia chamado Cambedo. Cambedo da Raya. Donde ali estaban uns maquis e destruíron todas as casas do pobo. Moi ben. A ver, que máis? Que máis? Como te chamabas? Eu chamome Martiño e agora vou vos falar de 4 persoas que axudaron a cruzar a fronteira. 1. Rosaura. Rosaura Rodríguez, refuxiada da Guerra Civil Española. Durante a contida española, Rosaura foi detida por primeira vez en 1936 por guardias armados por contrabando e solidaridade cos fuxitivos. Rosaura acabou sendo detida varias veces. Manuel Barros González, mestre portugués que acolleu na súa casa de Tourén a varios comunistas, entre eles a Luís Soto. Nese pobo había 40 veciños e o doble de refuxiados galegos que escapaban da dictadura. 3. Firmino.
Firmino Augusto Martins, cura luso que acolleu na casa rectoral de Toicello a moitos proscritos galegos. Allí deulles de comer coidados médicos e ás veces arranxáballe papéis para fuxir ao exilio americano. A súa muller, Josefa Pérez, orientaba os galegos ata o Porto. 4. María. María Cándida Teixeira Leite, muller que tiña un piso en Oporto que acollía aos guerrilleiros galegos mentras agardaban embarcar hacia América. Moi ben, cantos datos interesantes nos deches. Oíras falar de todo o que estabas falando? Os teus avós, os teus bisavós, falaronche un pouquiño de que foron aqueles anos? Sí. Que pensas que vivían mellor, aquelas xentes ou nós? Nós. Nós, un pouquiño mellor, non? Sí. Moi ben, e por aquí temos, por este lado, tamén a dous amigos. A ver, que nos contades? Por exemplo, ti, como te chamabas? Eu chamame Maia e vou falar da ubicación de Castro Laboreiro. Está no norte de Portugal, pertence ao concello de Melanco, no Parque Natural de Jerez, concello montañoso, dunha latitude media de 1200 metros. Fai fronteira co límite do concello de Entrimo, Ourense, Galiza. Castro Laboreiro foi refuxio para os galegos fuxidos da Guerra Civil Española e do franquismo. Moi ben. E por último temos aquí a... Como te chamabas? Eu chamome Ramón. Moi ben, Ramón, contanos. Pois, mira, vou falar un pouco da Revolución dos Cravos. Moi ben. Pois mira, o 25 de abril de 1974 fixose a Revolución dos Cravos. Que, por certo, había como un cantante que a cantou en Santiago de Compostela e en Portugal, un que se chamaba Zeca Afonso. Moi ben, o Zeca. Despois, eu, na miña familia, teño maquis e teñen anécdotas que poden servir aquí, non? Sí. Entonces, primeiro, eu tiña un bisavó que iba a ir á Guerra Civil Española no 1933 e 1936 e en vez de ir, fuxiuse para Portugal e quedou ali e, por certo, foi a Revolución dos Cravos tamén. Despois, no pobo da miña nai, pois había 2 maquis escondidos nunha casa e os da Guardia Civil foron ali a ver se había alguén escondido por ali, atopáronos e queimáronlles a casa con eles dentro. E o meu outro bisavou foi a guerra e creo que lle faltaba un brazo ou algo así e despois volveu a casa sano e salvo e pudo contalo. Que ben, Ramón, e que importante é vivir en paz, a que sí? Sí. E non en guerra. Non temos ningunha gana de que veñan as guerras. Moi ben, pois moitísimas grazas polas vosas aportacións. Aprendemos moito, estamos aprendendo moito do que é todo isto dos maquis, do que foi a guerra civil, a ditadura. Moi ben, estamos aí disfrutando, e para que vexades tamén que Ponte nas Ondas se lembra de vos, vale? Tamén vos damos un pequeno detalliño. Aí está, reparte por aí, 3 para aí, 4 e 2 para vos, para que vos quede o recordo deste día, deste 30 aniversario de Ponte nas Ondas. Facemos un pouquiño de barullo se queredes e despedímonos por aquela cámara da lá. Moi ben, e continuamos aquí con máis convidados en Ponte nas Ondas, aquí co Cole da Allariz. Olha aí, pessoal do Ponte nas Ondas, aqui é Chico César. Eu vou começar aqui com uma coisa que o Gonzaga, nosso grande Luiz Gonzaga, gravou aqui no Brasil, que vocês conhecem, a gente conhece também, que é isso aqui. Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu vi a minha amada, eu tava namorando. Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu vi a minha amada, eu tava namorando. E aí tem uma coisa mais conhecida de vocês, menos da gente aqui, mas de um modo ou de outro também é conhecido aqui no Brasil, que é o Verdigaio. Alguns desses versos são conhecidos nossos. Então vou tentar cantar para vocês. As penas do verde
caio, não me rompa as canelas, ou do vertigaio ou do rastras. Quero meu amor, quero meu rapaz, ou do vertigaio ou do rustrus. Quero meu amor, quero bem Jesus. Vai tu, vai ela, vai tu pra casa dela. Vai tu, vai ela, vai tu pra casa dela. É do meu gosto, é da minha opinião, é da madeira mais fina, da raiz do coração. É do meu gosto, é da minha opinião, é da madeira mais fina, da raiz do coração. Vai tu, vai ela, vai tu pra casa dela. Vai tu, vai ela, vai tu pra casa dela. Aí fica o meu beijo. Muy ben. Aquí estamos intentando poñernos de acordo con este grupazo do Padre Feijóo de aquí de Allariz, facendo este especial de Ponte nas Ondas e saudando tamén a cámara. Recordade que isto, aparte de radio, tamén é tele hoxe. Tendes ali a cámara. Saudades sen medo. Aí está toda a xente que nos está vendo no directo e no diferido. Isto vai quedar en YouTube, vale, para que nos poidan ver desde calquera parte do mundo, hoxe falando de Ponte das Ondas. Que é isto de Ponte nas Ondas, rapaces? Sonábavos? No, sí, más o menos. Un pouco, no, pero no, sí. Sabedes que hoxe hai moitos escolares como a vos de Galicia a Portugal conectados e falando de cousas en común. Sí. Moi ben. E vos idernos falar de que, bueno, primeiro presentádevos. Quen sodes? Eu chamo... Nós somos... Correcto. Lucas, Héctor, Aitor, Magui, Lara, somos do CEIP Padre Feijóo. Moi ben. De quinto me dixestes, non? Sí, de quinto. Moi ben. E idesnos falar de que queredes falar hoxe neste 30 aniversario do Ponte das Ondas? Do Río Miño. Da conexión do Río Miño con Galicia e Portugal. Moi ben, acordadevos eso de orientar un pouquiño cara ao micro para que se vos escoite mellor. La conexión dese Río Miño entre Galicia e Portugal. Quen empeza? A ver, que sei que tendes un orden establecido. Sí. Empezas ti, eras Lucas, non? No. William, contanos, William, ese Río Miño. Río Miño. Primeiro vou-vos falar das súas curiosidades, das súas asombrosas curiosidades. Moi ben. Ten unha asombrosa longitude de 315 km e drena unha amplia cunca de 12.486 km cadrados. É o río máis longo e caudaloso de Galicia. O seu principal afluinte, o río Sil, aporta un caudal maior que o do propio Miño, entre as provincias de Lugo e Ourense. Curiosidades. O río Miño faise máis grande nos Peares. A que non o sabíades? Non. Sabíadelo? Non. Todo o curso alto do río Miño está considerado como a reserva da biosfera. Que máis? No seguinte punto vamos falar do nacemento e desembocadura do río Miño. O río Miño nace en Galiza, en o Pedregal de Rima, na Serra de Meira. Despois dun larguísimo camiño por Galicia e Portugal, que, como dixo o noso amigo o William, 315 km, chega ata a La Guardia, camiña en Portugal. Nace 6 km baixo terra. E despois, na desembocadura, en unha praia chamada o Muiño, en Portugal. Aí é onde se vai o río, xa para o mar, non? Sí. Fostes algunha vez a donde nace o Miño ou a donde desemboca? Eu fui a donde nace. Fuches ao Pedregal de Irimía? Eu tamén. Vos, rapaces? Non. Eu fui a Pedregal de Irimía. Fostes ao Pedregal. E fostes a Camiña e a Guarda onde desemboca? Eso xa non. Moi ben. A ver, que máis nos conta o compañero? Despois do nacemento e a desembocadura do río Miño, ven a fauna e a flora do Miño. Algúns peixes son a troita, o reo, o salmón, o bárbaro, a tenca, a lamprea, a anguía, o bobago. Imos falar agora sobre os mamíferos que habitan no río Miño, que son a lontra, a rata, o teixugo, o xabarín, o raposo e a garduña.
Despois veñen as aves, que son o martiño, o merlo, a pita de auga, o vencello e o merlo. Despois veñen os reptiles, que son o sapo concho, a cobra de colar e a cobra de sarpeira. Moi ben, canto animal. Cal é o teu favorito de todos eses? Viches algo? O sapo concho. O sapo concho. Moi ben, moi ben. E de fauna, de animais, falamos agora de que contigo? Agora van unhas lendas do río Miño. A primeira é que había unha vez un home humilde que vivía nun pobo pequeniño. O seu nome era Zacarías e era artesán. Un día no seu taller un home entrou e pediulle un cántaro que pudiese conter toda a auga do mundo, os ríos, os océanos, incluso os charcos pequeniños. O artesán dixo que eso era imposible, pero o home ofreceulle tanto diñeiro que o artesán prometeulle intentalo. Decidiron verse nun ponte que estaba encima dun antigo río, agora que está seco. Zacarías fixo o que poida. Fixo un cántaro grande, moi grande, pero tamén fixo un moi pequeno por se había trampa. Levou os dous, encheu os dous de auga e os levou ao lugar acordado. Pero ao chegar, o grande se lle rompeu, callouselle e se rompeu. Pero ao mirar a donde callouselle o pequeno. Pero o pequeno non rompeu, pero botou auga e máis auga, nunca esgotando. E o home apareceu sen saber de onde e dixo que veo que has conseguido, pero eu te axudei. E o cántaro segue botando auga hoxe e pola seguinte lenda bautizaron o Miño. Por certo, tamén o home dixolle que non lle daría tanto diñeiro, pero que lle deu unha bolsa que eso lle satisfaría. E a bolsa, como o cántaro, tampouco se esgotaba cos anos. E como conseguiu o seu nome? Pois a feiticeira botoulles un conxuro. Cubriu o manantial do Miño inteiro con pedras moi grandes ata o fondo das súas propiedades para que non poidesen ir ao auga. E dixo: nunca podréis probar o auga porque é Miño. Por iso conseguiu o seu nome. Moi ben, dai o de Río Miño. Sí. Moi ben, que ben. E temos por aquí, despois desta lenda tan fantástica de quen, como te chamabas? Maggie. Esta lenda de Maggie aí sobre o río Miño, acabamos con dous compañeros tamén. Recordádenos quen erades e de que nos vades falar. Eu son Lara e agora, despois das lendas, toca persoas que estudaron o río Miño. Xesús Fraga, Ramón Otero Pedrallo e Xosé Conde foron tres persoas galegas que estudaron o río Miño en algún momento. Xesús Fraga é periodista español e escritor. Naceu no 1971 en Londres, aunque vive en Galicia desde a súa infancia. Licenciouse no periodismo na Universidade Pontificia de Salamanca, cidade na que tamén cursou estudios de filoloxía inglesa. Ramón Otero Pedrallo foi escritor e periodista español. Naceu no 1888 en Ourense, aunque é unha pena que xa morrera. Morreu en 1976 tendo 88 anos. Este chico estudiou na Universidade Central de Ourense. Xosé Conde foi actor e modelo español, moi conocido polos seus papeles en series, cine e teatro. Naceu en 1955 en Ourense, e tamén unha pena que morrera. Morreu en 2011 en Madrid con 55 anos e tendo 2 fillos. Estas tres persoas son chicos galegos. Estudaron o río Miño en algún momento escribindo libros como Xesús Fraga ou Ramón Otero Pedrallo ou facendo teatro sobre o río Miño como Xosé Conde. Moi ben, o sea, personalidades que falaron que estudaron o río Miño. Moi ben, e para finalizar temos aquí o compi que te chamabas, como eras? Lucas. Lucas, que nos vai falar tamén de algo sobre o río Miño, non, Lucas? Sí. Que queres falar? Eu vou falar sobre as cidades que pasa o río Miño de Portugal e Galicia. O río Miño pasa por as localidades de Lugo, Ribadavia, España, Portomarín, Francedos, Tui, Tomiño e Agarda, entre outras.
E agora vos decir o orde das cidades. As de Galicia son Lugo, España, Francedos, Tui e Tomiño. Esas son do lado galego, moi ben. As de Portugal son 2. Portomarín e a Garda. Moi ben, moi ben. Pois, graciñas Lucas, graciñas aos 6 por estar aquí e contarnos tantas cousas sobre o río Miño. Estamos aprendendo moito e está disfrutando moito a xente que nos está vendo tamén. Recordade mandarlle un saúdo grande aí á cámara. E como nos gusta tamén celebrar o Ponte nas Ondas con vos, aquí este pequeno detalliño, pasade por aí, nada, a vos por participar, por virdes ata aquí ata a radio. Aí está este detalliño de Ponte nas Ondas, é unha aperta moi grande, un abrazo e outro saúdo grande para toda a xente que nos está vendo. Graciñas, continuamos aquí no Ponte nas Ondas. Moi ben, e aquí continuamos neste Ponte nas Ondas con máis grupos do cole Padre Feijóo. Estamos con quinto B, nada máis e nada menos, aquí disfrutando deste especial de radio e tamén hoxe de televisión. Saudamos por aí, tenes ali as cámaras ali arriba. Hola, hola, para toda a xente que nos está vendo. Seguramente estará algún dos vosos pais por aí pendente. Non creo. Terán que traballar un pouco, non? Sí. Moi ben, pero pode ser que vos vexan, pode ser que vos vexan despois. Entón, atención, non faledes mal deles, Moi ben, hoxe estamos con este grupazo tamén falando de que? De que nos ides falar vos? Vamos falaros de Guinea-Bissau. De Guinea-Bissau, moi ben. Pois decídeme, por exemplo, no orden que tendes vos establecido, o que fale, decídenos o voso nome e contádenos algo sobre Guinea-Bissau. Ela chamase Martina, si Xoan, Naya, Evangelín, Silvia e eu chamome Hugo. Moi ben, Hugo, e queres comezar ti? Non, comeza Silvia co seu punto. A ver, Silvia, dinos, que será iso de Guinea-Bissau? Guinea-Bissau é un país do oeste de África. Ao norte limita por Senegal, ao sur o leste. Con Guinea-Bissau e o oeste co Océano Atlántico. Guinea-Bissau é unha mezcla da tradiciones e expresiones artísticas, rico mosaico
cultural en el que destaca la influencia de la etnia Bijagos, conocida por sus rituales y danzas únicas, que aportan un colorido especial a la vida cultural del país. Moi ben, que maravilla, todo ese colorido e toda esa vida que nos contas de Guinea-Bissau. E quen interven agora? A quen lle toca? A ver. Agora eu vos vou falar de como vive a xente en Guinea-Bissau. Quen eras? Vandelín. Moi ben, vendida, contanos. En Guinea-Bissau, a pesar de que Guinea-Bissau está en malas condicións, a xente adáptase ás condicións e vive moi ben e tampouco teñen ningún problema en sí. Tamén os veño a falar cal é a capital de Guinea-Bissau. A capital de Guinea-Bissau é Bissau, unha das cidades máis poboadas que ten Guinea-Bissau e ten moitos habitantes. Moi ben, e temos aí a compañeira tamén disposta para falar. Eu vou falar... Como te chamabas? Chamame Naya e vou falar de por que chamase así Guinea-Bissau. Guinea-Bissau chamase así debido á colonia autónoma de 1879. A antiga Guinea portuguesa debelle o seu nome á actual capital Bissau. Moi ben. Temos por aquí tamén a dúas amigas que queren, non? Que lle falta? Falta Hugo? Ola, vou a falar sobre a moneda de Guinea-Bissau. En Guinea-Bissau a moeda chamase franco CFA de África Occidental. Un franco de Guinea equivale a 0,0016 euros en España. Continuadamente vou falar sobre a poboación que emigrou de Guinea-Bissau a Portugal. Un 29,17% da poboación de Guinea-Bissau emigrou a Portugal. En 2020, en Portugal había 32.607 emigrantes guineanos. É o país onde máis emigran. Moi ben, esa comunidade de Guinea-Bissau que chegou a Portugal, por lo tanto, entendemos que en Guinea-Bissau falase o portugués, non? Sí. Moi ben, esa conexión aí de Galicia co mundo lusófono, tamén con África, con Guinea-Bissau. E vos, por aquí, amigas, de que nos ides falar? Vou vos falar de cando Guinea-Bissau independizouse. Guinea-Bissau independizouse o 10 de setembro de 1974 e independizouse de Portugal. Guinea-Bissau era unha colonia, é dicir, era unha parte de Portugal e separouse. Deixou de ser Portugal e agora é Guinea-Bissau. Vou vos contar un dato curioso de Guinea-Bissau. Foi a primeira colonia portuguesa do continente que logrou a independencia. Moi ben. E por último temos aquí tamén a quen, como te chamas? Xixón. Moi ben, arrima un poquinho, acércate un poquinho, aí está. De que nos queres falar? Que reino foi Guinea-Bissau. O territorio de Guinea-Bissau foi no reino de Gabú, que pertenecía ao Imperio de Malí, e algunhas partes do reino persistieron hasta o siglo XVIII. Moi ben. Eu tamén vou falar do idioma que se fala en Guinea-Bissau. En Guinea-Bissau foi unha colonia portuguesa e o idioma oficial é o portugués, a pesar que hai moitas linguas, e unha é o crioulo, como lingua franca. Moi ben, non sei se algún quere apuntar algunha cousiña máis. Non. Por que decidistes falar de Guinea-Bissau neste día tan importante? Porque a nosa amiga Silvia veu de Guinea Ecuatorial. Entón, como tamén temos que falar de Portugal, decidimos falar de Guinea-Bissau. Moi ben, fantástico. Pois moitísimas grazas pola vosa chega, por falar desta parte importante tamén da lusofonía neste día que estamos falando de Galicia, de Portugal, de Galicia, de toda a lusofonía, neste día que estamos achegando pontes a un e outro lado do Miño. Un placer moi grande tervos aquí. Recordade saudar a cámara, facer aí un pouquiño de barullo,
Vale, moi ben. E, como non, temos vos que dar un pequeno regaliño para conmemorar este día. Pasa por aí as túas compis. Moitas grazas. A vos por participardes e por falar de Guinea tan ben e facelo tan ben. Un aplauso para vos moi grande. Chao. E continuamos aquí no Ponte nas Ondas. Passarinho tem o seu espelho. Entre as margaridas passem os cordeiros. Vós sois, sabedes, o meu sentimento. Eu levo a pena guardada no peito. Eu levo a pena no peito. Guardada no peito, eu levo e non sabe ninguén por que a levo. Cabo dunha pena onde emana un rego, a sombra dun pino manso e xigantesco, que superbo brama cando move o vento. Como nun sepulcro dorme o meu segredo, mas anche ali dorme, vive en min desperto. Eu levo unha pena no peito. Continuamos no Ponte nas Ondas con máis ilustres visitantes do Cole Padre Feijóo de Allariz. Temos o gusto de estar con máis xentiña de quinto B, penso que sodes, non? Sí. Moi ben, benvidos a vos tamén, graciñas por colaborar neste especial de Ponte nas Ondas. Que será isto de Ponte nas Ondas? Oirades falar algunha vez? Sí. Sí? Non, a ver, os que sabedes, contádeme un pouquiño, isto que é? É un programa de radio. Eu o coñezo porque o meu pai tamén participou en Radio Allariz, pois entón tamén faloume. Moi ben, xa tiñas algunha idea, xa che contaron o que era, moi ben. Falastes moi ben, programa de radio tamén, programa de tele. Tendes ali a cámara se queredes saudar para toda a xente que nos está vendo no directo e que nos está vendo despois, seguramente, cando o episodio, o programa, quede grabado. Moi ben, e hoxe temos aquí connosco a quen, como vos chamades? Eu Pedro. Eu Adela. Eu Ian. Eu Alba. Eu Vera. Moi ben, queredes nos falar de que hoxe neste Ponte nas Ondas? Das relacións da poesía entre Portugal e Galiza. Moi ben, e cales son esas relacións? Comezas ti falando? Ok. Eu vou vos falar sobre as cantigas galaico-portuguesas, chamome Pedro. As cantigas galaico-portuguesas son unhas cantigas que escribiu Alfonso X o Sabio na Idade Media para promover o galaico-portugués, que era un idioma que se falaba daquele entonces, unha mezcla entre o portugués e o galego, tamén para promover a hermandade entre xente de diferentes religións. Hai 4 tipos de cantigas, que son as de amigo, as de amor, as de escarnio e as de maldecer, que sumando todas, de todos os tipos, son 417. Uau, moitas. E que máis, queres nos contar algo ou pasamos ca tua compañeira?
casi imos pasar. Moi ben. Que máis temos por aí? A ver, que nos dis? Como te chamabas? Eu chamame Adela e vou falar sobre o galaico-portugués, que foi unha lingua falada durante moitos anos na Edade Media e sobre todo na Península Ibérica, ata que un día o rei portugués Don Dinis declarou o portugués lingua oficial de Portugal, separando o galego e o portugués, creando o que hoxe en día coñecemos como galego medieval e portugués antigo. Moi ben. Entón, aunque hoxe en día siguen habendo relacións entre Galicia e Portugal como os ríos. Relacións que por eso estamos hoxe aquí, non? Sí. Falando de Galicia e de Portugal, e falando desa poesía que tiñamos en común. Non sei se queres dicir algo máis, Adela? Non. Pasamos ao teu compañeiro, que eras, como te chamabas? Eu chamo Ian e vou vos falar das relacións entre Galicia e Portugal actualmente. Como son? Pois actualmente son estreitas debido á lingua común, o gallego e o portugués. E os lazos compartidos, poetas de ambos territorios inflúyense mutuamente. Participan en festivales e colaboran en proxectos. Moi ben, moi ben. E temos por aquí a dúas compañeras máis que nos ides falar de que? Das semellanzas do galego e do portugués na poesía. Cales son? A poesía e a lírica. O galego e o portugués comparten unha tradición poética na Idade Media, especialmente na lírica onde se escribían cantigas. Ten moitas máis semellanzas tanto a nivel formal como estilístico, a pesar de que as dúas linguas desenvolvéronse de maneira distinta. A súa relación histórica e a súa relación cultural permite que as obras poéticas do galego e do portugués compartan moitos elementos. Que ben. Por último... Vou falar que poetas portugueses escribían de Galicia e que poetas galegos escribían sobre Portugal. Un dos poetas portugueses que escribían de Galicia é Luís de Camões. Luís de Camões menciona Galicia na súa obra Os Lusíadas, porque no seu tempo había unha conexión histórica e cultural entre Portugal e Galicia. Galicia é a parte da Península Ibérica e os portugueses tiñan relacións coa rexión do comercio, exploración e lendas comuns, o que fixo que fora revelante na súa narrativa sobre as exploracións marítimas. E un dos poetas galegos que escribía sobre Portugal é Manuel Antonio. El escribiu sobre Portugal porque quería reflexionar e criticar a sociedade portuguesa do seu tempo, abordando temas como a moralidade, a hipocresía e os conflictos sociais. A súa novela máis famosa foi O primo Basilio, é un exemplo diso. Moi ben. O exemplo sodes vós, falando de Galicia e de Portugal, falando de poesía. Non sei se tendes ido moito a Portugal, ides moito? Sí. Eu si, fun bastantes veces. Fostes a donde? Que coñecedes de Portugal? Eu normalmente vou os sábados a Vilanova da Cerveira. Moi ben. Porque ten un parque moi grande e paso o día ali. Que ben. Sempre paso tempo al lado do río Miño, en unha isla, xa non métome dentro de Portugal, pero Non quedas na illa, non? Aí no medio, moi ben. E ti vas a Portugal? Eu, cando estou de vacacións, a veces vou a Portugal, que xa conozco casi toda a costa menos Lisboa, que creo que está na costa tamén. Moi ben. E sinteste a gusto? Recíbente ben? Sí, a verdade. Falas moito con eles? Sí, e sobre todo nas feiras, que tamén mola moito. Moi ben, temos aquí de todo. E vos, tendes ido a Portugal? Sí. Que vistes? Que coñecedes? Nas vacacións sempre vamos a miña familia e eu a comer con a familia. Algún sitio en concreto? A playa. Moi ben, moi ben. Eu no verán suelo ir a Lisboa. Que ben, que ben. Pois unha maravilla que nos faleres así con este coñecemento de poesía medieval, desa unión do galaico e do portugués e tamén do que representa
a raya para vos hoxe en día, cruzar facilmente para arriba, para baixo, estar en Galicia e estar en Portugal. E hoxe aquí estar na radio e mandarlle un saudiño moi grande a toda a xente que nos está vendo desde as súas casas, desde os seus dispositivos, disfrutando deste Ponte nas Ondas, e tamén un presentiño, vale, un regaliño que temos para vos, vale, de parte de Ponte nas Ondas, neste día que cumprimos 30 anos. Moitas grazas. Graciñas a vos, un bico moi grande para todos aqueles que vos coñecen, recordade, aí están, véndovos, un poquinho de barullo. Moi ben, continuamos aquí no Ponte nas Ondas con máis xentiña do Padre Feijóo de Allariz. Graciñas. Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Farinhada lá na Serra de Terceira, namorei uma cabocla, nunca vi tão feiticeira. A meninada descascava macaxeira, Zé Miguel no Caetitu, eu e ela na peneira. Tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Na farinhada lá na Serra de Terceira, namorei uma cabocla, nunca vi tão feiticeira. A meninada descascava macaxeira, Zé Miguel no Caetitu, eu e ela na peneira. Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Farinhada lá na Serra de Terceira, namorei uma cabocla, nunca vi tão feiticeira. A meninada descascava macaxeira, Zé Miguel no Caetitu, eu e ela na peneira. Tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Na farinhada lá na Serra de Terceira, namorei uma cabocla, nunca vi tão feiticeira. A meninada descascava macaxeira, Zé Miguel no Caetitu, eu e ela na peneira. Tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. E seguimos navegando, chegamos ás costas de Portugal. Ouvimos cantar os passarinhos e brincamos. Neste especial de Ponte nas Ondas, 30 anos de radio educativa achegando Galiza e Portugal. Xa choveu desde aquel marzo do 95, donde escolares de Salvaterra e de Monsaun pois fixeron o que puideron para emitir aquela emisión de radio que hoxe é, a parte de emisión de radio, tamén emisión de tele, co YouTube, que o ben o coñecedes seguro, que nos está grabando en directo. Saudamos, temos por ali aquela cámara. Hola, hola, moi ben. E temos outro grupo máis de aquí do Padre Feijóo de Allariz, non? Sí. De que curso sodes? Quinto B. De quinto B. Vexo moito nervio aí neste quinto B, sodes rabudos, non? Sodes pelexóns. Falaronme moi ben de vos, Non, a broma é broma, pero dixeronme que erades un dos mellores cursos que hai no Padre Feijóo, Ou non tanto? Non tanto. Non tanto? Dades moitos problemas? Non moitos. Non, algún, non? Algún. Moi ben, moi ben. Temos por aquí a Carlos e a Gusi nos mandos técnicos, temos a voso profe tamén, a Iago, que está aí moi pendiente de vos, apoiándovos en todo momento, e a tantísima xente neste mundo luso-galaico escoitándonos. Hoxe queredes falar de que vos? Da Serra do Xurés. Da Serra do Xurés, moi ben, iso que será? Quen fala? Quen comeza? Preséntate, quen eres? Nós somos Xiana, Fidel, Nico e Martín. Moi ben. Vou vos decir onde se encontra o Xurés. O Xurés encóntrase no sur, na provincia de Ourense, na zona fronteiriza con Portugal. E tamén vos vou decir cal é o punto máis alto da Serra do Xurés, que é o Pico da Nevosa,
que está entre a Serra de Gredos e a de Aillón. Que máis? Hola, chamo Fidel e os vou a falar sobre como naceu o Parque do Xurés. O Parque do Xurés foi declarado Parque Natural no ano 1993 con fin de protexer a natureza coa súa flora e fauna. E tamén vouche falar de que se significa que sexa un parque natural. Significa que ali hai formas especiais para protexer a natureza, non contar árbores, cazar, etc. Moi ben, que máis? Ola, chamome Nicolás e vou decir canta distancia ten o Xurés. Consta de 293 km cadrados e ten máis de 20.000 hectáreas. E foi fundado no 1993 como parque natural. E tamén vos vou falar de que se pode ver no Xurés. Ademais de rutas, como a ruta do contrabando, e ríos como o río Caldo, hai moita fauna, como as vacas de raza cachena, e flora como o piñeiro, e numerosos paisaxes. E sabían que o Xurés é o parque natural máis grande que ten Galicia? En portugués chamase Guerés. Moi ben, o Xurés Xerés. E por último temos aquí a quen? A Martín. Eu chamo Martín e vou vos falar de como coidar o Xurés e como protexelo. Para coidalo é non tirar lixo, protexer aos animais e seguir os camiños marcados. Despois vou vos falar de como protexemos. E se non o coidamos, moitas especies poden desaparecer e os bosques estragarse e a auga dos ríos contaminarse. Moi ben, a verdade é que estades nos contando moitas cousas sobre o Xurés moi interesantes. Fostes algunha vez? Sí, eu de acampada 3 veces. Fuches de acampada, onde estiveches? Ao lado dunhas pozas que non recordo moi ben o nome. Do lado galego ou do lado portugués? Portugués. Moi ben, xa nos comentaches que Xurés Xerés, sabedes que é unha reserva transfronteiriza que un pouco abrangue parte galega e parte portuguesa. E do lado portugués sabedes algún dato máis? Algunha cousiña do que o Xerés? Que o río que pasa polo Xurés se llama o río Limia. Moi ben, é o río Limia, o río que pasa cerquiña, sí, pasa aí por parte do Xerés. Do lado portugués chamase Peneda Xerés, ten unha parte que é a Peneda e outra parte que é o Xerés, un pouco ocupa toda esa zona. Moi ben. E por que é importante que cuidemos o Xurés, rapaces? Porque senón está todo contaminado, perde todo ese ambiente tan bonito. Os animais, as plantas. Claro. E tamén, ademais da natureza, hai moita historia porque aquí viviron os romanos hai moitos séculos. Sí, pois é unha obriga cuidarmos o entorno e achegármonos até o Xurés cando se poida, non? Temos que facer unha excursión. Hai que dicirlle aos profes que nos leven ao Xurés xa. Ou que? Sí. Apetécevos? Sí, moito. Moi ben. E por que lle recomendamos a todos aqueles que nos están vendo, que nos están escoitando, que visiten este Xurés Xerés? Para ver o moi bonito para paisaxe, os animais, os nomes, moi ben, etc. Pasar o rato coa familia. Ese é o máis importante, pasar o rato coa familia. As termas, non se falabades do baño, non? Non, eran unhas pozas. Unhas pozas? Moi ben, entón frías, non? Estaba ao lado do río. Ou quentes? Medio. Moi ben. Pois non sei se tendes algunha cousiña máis que contarnos do Xurés? Non. Outro nome que recibían estas o Xurés era o Couto Mixto. O Couto Mixto? Non, Fidel, eso non era. Era Guerés. Moi ben, está ali o Couto Mixto, está ali moi cerquiña, sí señor. Tamén o que significa que sexa un parque natural significa que hai normas especiais para protexer a natureza, os animais, as plantas
non tallar os árbores e non cazar os animais. Moi ben, e esas normas quen se encarga de facelas cumprir? Quer dicir, como en clase temos o profe, el hino do xurés, haberá algunha persoa que estea pendente da... Gardabosques. Fosteros. Moi ben. Gardabosques. Un gardabosques, moi ben. Todos podemos protexelos. Todos podemos facer parte dese cuidado, non? Sin que nos teñan que dicir outros que nos temos que comportar. Moi ben, pois comportastes vos moi ben. Imos vos dar un detalliño en honra a este aniversario de Ponte nas Ondas. Gracias. Aí está, para vos. Moitas grazas. Grazas a vos por visitar a radio. Un saúdo moi grande outra vez aí para toda a xente que nos está vendo, que nos está escoitando, e continuamos aquí neste especial 30 anos, Ponte nas Ondas. Sobre as ondas, vamos de mansinho, em ponte sobre as ondas, vamos de mansinho, piu, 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 já canta o passarinho, já canta o passarinho. Em ponte sobre as ondas, vamos de mansinho, em ponte sobre as ondas, vamos de mansinho, tan, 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 já toca o tamborzinho, piu, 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 já canta o passarinho. Em ponte sobre as ondas, vamos de mansinho, em ponte sobre as ondas, vamos de mansinho, já toca a pandeireta, já toca o tamborzinho, piu, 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 já canta o passarinho. Em ponte sobre as ondas, vamos de mansinho, em ponte sobre as ondas, vamos de mansinho, tlim, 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 já toca o bandolim, taca, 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 já toca a pandeireta, tam, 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 já toca o tamborzinho, piu, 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 já canta o passarinho. Em ponte sobre as ondas, vamos de mansinho, em ponte sobre as ondas, vamos de mansinho, sim, sim, já toca o violino, lim, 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 já toca o bandolim, taca, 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 já toca a pandeireta, tum, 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 já toca o tamborzinho, piu, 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 já canta o passarinho. Na ponte sobre as ondas, estamos a chegar. Na ponte sobre as ondas, estamos a chegar. La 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 la, chegamos a cantar. Sim, sim, lim, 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 taca, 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 tam, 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 piu, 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 estamos a chegar. La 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 la, chegamos a cantar. De São Salvador da Bahia, a maga Margarete Menezes retratou-nos nesta composição que nos leva de novo a navegar nas ondas. Portugaliza, de Margarete Menezes. Essa música eu faço em homenagem a esse projeto. Aquí estamos. Estaban me preguntando se os micros estaban encendidos. Sí, xa estamos no directo, continuamos neste directo de radio e hoxe tamén de tele, aquí coa xentiña do Padre Feijóo de Allariz. Fixadevos, temos por ali a cámara, saudade, vale, saudade a toda a xente que nos está vendo, porque aquí estamos celebrando 30 anos de Ponte nas Ondas cos compis de quinto C do Padre Feijóo de Allariz. Hola, hola. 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 Bo día. Moi bo día. Sabedes que é isto de Ponte nas Ondas? Oirades falar? É un programa de radio. É un programa de radio e hoxe tamén de tele. Aí está, moi ben. No especial que estamos emitindo
máis centros escolares do lado galego, do lado portugués. Seguro que nos están vendo moitas persoas. Moitas persoas nos están vendo e moitas persoas, cuidado co que decides, que despois isto todo queda... Isto en directo. Isto en directo, non é broma nada, moi ben. E vos, contádeme un pouco quen sodes e que nos vindes contar. De que falades? Pois nós somos Izan, Lara, Roque, Tiago, Pablo e Mencía. Eu vou vos falar sobre as cidades que antes eran de Galicia e agora son de Portugal. Vale, dixestesme que a temática era un pouco sobre o Reino de Galiza, non? Sí. Moi ben, contanos. As cidades, según os meus datos, son Braga, Oporto, Chaves, Freixa e moitos máis. Eu encontrei unha curiosidade que a fronteira entre Galicia e Portugal é a Garda e o río Miño. Agora vou lle dar paso á miña compañeira Lara. Eu chamome Lara e eu vou falar sobre as linguas comúns. Entre Galicia e Portugal comparten un pasado común, o galaico portugués. Esta lingua era o idioma falado na parte noroccidental da Península Ibérica durante a Idade Media. E agora pasoche o meu compañeiro Roque. Ola, eu son Roque e vou falar sobre a arquitectura de Galicia e de Portugal. A arquitectura é a arte de deseñar e de construir edificacións. Os factores que influyen na arquitectura son as condicións climáticas, os materiais disponibles e as tradicións construtivas da zona. As similitudes que teñen Galicia e Portugal a hora de construir son os materiais, porque en Galicia úsase pedra, pizarra e madeira como de nogal e de carballo, mentras que en Portugal úsase pizarra, rocha e madeira, tamén mármol. As diferenzas son o decoración, mentras que en Portugal decórase con azulexos nas fachadas, en Galicia non. Agora vou dar paso ao meu compañeiro Tiago. Están nos dicindo por aí que vas como unha locomotora, Roque. Moi ben, Tiago, contanos ti. Vale, moitas gracias, Roque. Que agora vou falar eu sobre o extraperlo, ou máis ben o comercio que hai entre Galiza e Portugal. Os produtos exportados por Portugal a escala global destacan principalmente os vehículos de transporte e maquinaria. En canto ao comercio exterior de Portugal e España, é o principal socio económico tanto para as importacións como para as exportacións. En o que respecta aos produtos importados por Portugal, os produtos que se exportan, os transportan a Portugal foron petróleo, coches, electrodomésticos e moitos máis. E agora lle vou pasar o listón ao meu compañeiro Pablo. Bos días. A Gallaecia formouse no século III, pero Portugal quixose separar no ano 1128. Separouse a causa dos moitos conflictos que había entre eles. E agora doulle paso a miña compañeira Mencía. Ola, eu son Mencía e vou a falar a facer un xogo co tema que vou a falar de que pasaría se Galicia e Portugal non se separasen. Así que comenzamos. O xogo eu vou a dicir dúas cousas que podrían pasar. O que pasaría sería que Galicia formaría parte de Portugal ou que Portugal formaría parte de Galicia. Tamén é un estado independiente. Bueno, agora o noso grupo rematou e damos lugar a outro grupo. Espero que vos gustase do tema que falamos. Claro que nos gustou, moi ben, non? Sí. Sentiste vos cómodos? Sí. Falando de todas estas cousas, que é o que máis vos gustou cando investigastes un pouco sobre esta temática? O sea, encontrar esa relación que había entre Galicia e Portugal. Encontrar toda a información que nos saiu. Claro, que había e que aínda hai, non, Pablo? Sí, aprender. Aprender, sí, señor. Cada día se encontran máis datos no portátil e nas máquinas. E por iso non estamos de acordo en que esta é toda a información que podemos darte.
podía haber moita máis, podíamos falar de moitas máis cousas, pero o que falástelo moi ben. Non sei se ides frecuentemente a Portugal, cruzades a raya, coñecedes... O meu pai é portugués. É portugués o teu pai, moi ben, moi ben. O meu abuelo é portugués. Tamén vemos esa relación nas nosas familias tamén, non? Sí. Eu en Semana Santa vou a ir a Lisboa, a Portugal, a capital. Eu case sempre vou a Portugal de vacacións, prácticamente sempre. Só fun unha vez a Asturias e o resto a Portugal. Como é a relación da xente? Como vos sentides ali? Como vos acollen? Como vos tratan? Bastante ben? Sí. Como aquí, máis ou menos. Sí. Como en casa. É que como somos de cerca, penso que como somos de Portugal. Claro. Como estamos aí tan cerquiña, somos prácticamente o mesmo, non? Moi ben. Depende de onde estemos, nos sentimos de unha maneira diferente. Moi ben, moi ben. E podervos comunicar con rapaces portugueses tamén cómodamente? Probastes algunha vez? Sí, é difícil, pero sí. Só si entendemos o que dicen. Se van tan embalados como o meu compañeiro Roque. É importante falar despaciño, non? Sí. En calquera lado, mesmo co propio idioma. Sí. Moi ben, pois agradecemosvos moito a vosa presencia aquí no Ponte nas Ondas. Recordade que estamos no programa de tele tamén. Saudade por aí para toda a xentiña que nos está vendo nestes momentos e que nos vai seguir vendo nos próximos días e meses na emisión que queda en YouTube. E temosvos que dar tamén un regaliño por facelo tan ben. Ponte nas Ondas agradecevos o voso tempo e a vosa colaboración, e 30 anos despois aquí estamos falando de Galicia e de Portugal, e levades este detalliño. Agradecemos que falarades, como dicimos, tan ben, e continuamos en Ponte nas Ondas. Mandamos outro saudiño a esa xente toda. Chao, chao. Continuamos. Chao. Que vai, um abraço que vem, navega no mar, ponte nas ondas, nos mares do sul, distantes navio da Bahia encantada a navegar. De onde vem essa saudade que quer se eternizar? Pode ser nossa amizade que quer recomeçar. Deixa falar minha língua, sentido português. Deixa lembrar da terra eterna, Galiza, Porto, Galiza, Porto, Galiza, Porto, Galiza, galaico português. Há um barco que vai, um abraço que vem, navega no mar, ponte nas ondas, nos mares do sul, distantes navios da Bahia encantada a navegar. De onde vem essa saudade que quer se eternizar? Pode ser nossa amizade que quer recomeçar. Deixa falar minha língua, sentido português. Deixa lembrar da terra eterna, Galiza, Porto, Galiza, Porto, Galiza, Porto, Galiza, galaico português. Porto, Galiza, Porto, Galiza, Porto, Galiza, galaico português, galaico português, galaico português. Ups! Sabes como se faz música Continuamos neste especial Ponte nas Ondas, 30 aniversario, falando de patrimonio, de comunicación, de educación, de radio educativa. Estamos nesta
subsede aquí en Allariz, decimos porque xa sabedes, hai máis conexións en directo, hoxe facendo radio e facendo tele tamén. Aquí estamos con máis rapaces do Padre Feijóo de Allariz de Quinto C. Saudade por ali que temos moita xente que está pendente de nós, seguramente moitas das vosas familias e moitos dos vosos amigos que vos van ver aquí en plena acción. Benvidos. Benvidos, grazas, irmán. Moi ben, graciñas por estar aquí neste Ponte nas Ondas facendo o que xa se facía hai 30 anos, radio escolar unindo Galicia e Portugal nunha sola voz. Contademe un pouco, quen sodes e que nos ides falar? Nós somos os nenos de Quinto C, o grupo de Orixes Comúns. Antes de nada, quero dicir que é un honor para todos estar aquí contigo no canal de Ponte nas Ondas. O honor é noso, caramba, o honor é noso tervos aquí e disfrutar. De que nos ides falar? Como xa dixen antes, vamos falar de orixes comúns. A primeiro que vamos dicir vai ser a nosa compañeira Alba, que vai empezar. Por favor, Alba. O idioma, o galego e portugués son dous linguas de orixen común. O galego e o portugués comparten moitas semellanzas. E cales son? Pois son a gramática, o seu vocabulario e a súa foténica. Porén, tamén ten diferenzas notables como a ortografía, o galego regulado e o portugués cunha ortografía unificada, a pronunciación que varía especialmente nas vogais e consonantes. O galego presenta maior influencia co español e o portugués co francés e o inglés. Aínda que semellanzas, a comprensión mutua entre falantes pode ser difícil debido ás diferenzas. Agora vai a seguir a miña compañeira Alba. Moi ben. Continuamos con quen? Con Alba. Contanos, Alba. Pois eu vou falar de orixes do idioma. O portugués e o galego son variedades do galaico portugués, unha lingua romance precedente do latín vulgar. O galaico portugués é unha lingua originaria cando Galicia e Portugal estiveran xuntos. E moitos din que o portugués ten orixes galegos, pero non, senón que estas linguas consideranse linguas irmás. Iso quere dicir que veñen da mesma pola. Moi ben. E agora vamos con meu compañeiro Nicolás. Hola, bo día, eu son Nicolás e vou vos falar do estado actual do galego do portugués. O estado actual do portugués segue se mantendo igual que fai uns cantos anos ao ser a lingua dun país. Esta lingua a min pareceme unha lingua moi bonita e polo cal segue se falando en países como Brasil, Angola, Mozambique e ademais no propio Portugal. Esta lingua adoita seguir estando viva tanto polos canles de televisión como pola radio e como as prensas. Entre estas modificacións cabe destacar os dous poetas portugueses, Fernando Pessoa e Xosé Saramago. O estado actual do galego é un pouco non é tan activo, dado que é unha lingua cooficial, é unha lingua que é o que pensamos moitos. Os nenos de Francia falan francés, os nenos de Alemanha falan alemán e os nenos de Galicia falan castelán. Dado que hai un desequilibrio, o que está intentando moita comunidade é que o galego non se perda, dado que ahora mismo é unha lingua en perigo de extinción, porque tanto os canles de televisión como a radio e as prensas deixan de emitilo, as prensas non tanto, pero deixan de emitilo bastante en galego. E dado isto, vou pasar coa miña compañeira Valentina. Moi ben, que nos conta aí, Valentina, un poquinho máis.
Bueno, eu son Valentina, como xa dixo o meu compañeiro. Vou falar máis sobre onde se fala o galego e o portugués dentro e fora da península. Empecemos polo galego. No galego falase en Galiza, pouquiña cousa, desgraciadamente, pero tamén se fala en Asturias, León e Zamora. Portugués se fala en Angola, Brasil, Cabo Verde, Guinea-Bissau, Guinea Ecuatorial, Mozambique, Santo Tomé e Príncipe e Timor Oriental. Nótase que hai máis lugares onde se fala portugués e menos son de Galiza, pero bueno, aí foi. E agora vai falar o meu compañeiro Martín. Ola, eu son Martín e vou falar sobre festas comuns entre Galiza e Portugal. O Entroido en Galiza celébrase con desfiles e disfraces. En Portugal hai procesións, carrozas e música. O San Xoán celébrase o 23 ao 24 de xullo e en Galiza tamén é a Noite Meiga. E a Festa do Traballo é 1 de maio. En Ribadavia, en Galiza, en Galiza hai a Festa da Historia e en Portugal a Festa tamén da Historia. Teñen as mesmas tradicións e todo, só que en Galiza o nome de Historia é sin H, en Portugal con H. En Portugal hai a Feira Medieval en Viana do Castelo. En Galiza tamén hai, en Betanzos, Noia e moitos máis lugares. Pois bueno, tamén está a Festa Lanza da Cruz, que é unha celebración transfronteiriza onde o párroco da Iglesia galega xúntanse os galegos e os portugueses nun río e bendicen aos barcos para que lles dé boa pesca. E pois ahora os deixo co meu compañeiro Alex. Moi ben, Alex, a ver que nos contas. Ola, eu son Alex e vou deixaros coas curiosidades de todo o que dixeron os meus compañeiros. Empezaremos por Alba. Como xa dixo Alba, o origen do galego e do portugués é o latín. Tamén, como xa dixo o meu compañeiro Nicolás, o galego estáse facendo lingua morta. Eso significa que non se está falando moito. Ahora vamos con portugués, onde se fala en 10 países ao redor de en 10 países ao redor de África. E en Galicia galego falase dentro da península en zonas limítrofes. Como dixo o meu compañeiro Martín, as celebracións son amistosas. E así rematou a nosa parte e daremos comenzo a outros compañeiros. Moi ben. Teño unha preguntiña para vos. A ver, vos credes que Galicia ten que pertencer a Portugal? Non. Eu creo que non. Eu creo que non. Eu creo que máis que nada porque aquí nos queixamos moito da sanidade, pero logo se nos fillamos en Portugal, eso é outra historia. Moi ben, moi ben, moi ben. É moito mellor que a gastronomía galega, temos pulpo feira, eso é o mellor do mundo. Fantástico, e ti que opinas? Eu opino a veces que sí, a veces que non. Depende do día? Sí. Moi ben, moi ben. Bueno, o que sí que está claro que vos pertencedes a unha clase de persoas que merecen o noso recoñecemento, o noso apoio e o noso agradecemento por falar e falar tamén hoxe neste especial de Ponte nas Ondas. Oirades falar algo de isto de Ponte nas Ondas? Non, eu escoitei no falar moi poucas veces da miña avoa na televisión. Soame ao Pontevella, o centro comercial. Sonate algo parecido, non? Sí, sí. En vez de Ponte nas Ondas, Pontevella, moi ben. Pois son 30 anos de xente como a vos, de escolares de Galicia, de Portugal, que se poñen neste mes de marzo aí en común a falar dunhas cousas e doutras de aspectos en comuns de Galicia e Portugal. Moitísimas grazas polo voso tempo e polos vosos coñecementos, falastes moi ben. Grazas a ti, Xermán. Vamos vos dar un detalliño, vale, de parte de Ponte nas Ondas para que o disfrutedes e para que vos quede o día sinalado. Aí está. Isto para vos. Graciñas, un aplauso e un bico para toda a xente, obrigadísimo para toda a xente que nos está vendo do lado galego, do lado portugués, por todo o mundo. Chao, chao, e continuamos aquí con máis xentiña, aquí do Padre Feijóo de Allariz.
serve para atravessar, a ponte serve para ligar a terra que a água desuniu, os dois lados do mesmo rio. A ponte serve para nos juntar. A língua serve para falar, a língua serve para beijar. Que nos fala o coração, nos segura a mão. A língua serve para nos juntar. Ponte deste lado, a ponte que me leva aí. Põe-te ao meu lado e fico pertinho de ti. Serve para falar, a língua serve para beijar. Quem nos fala ao coração e nos segura a mão. A língua serve para nos juntar. Ponte deste lado, a ponte que me leva aí. Põe-te ao meu lado e fico pertinho de ti. Ponte deste lado, a ponte que me leva aí. Põe-te ao meu lado e fico pertinho de ti. Ponte deste lado, a ponte que me leva aí. Põe-te ao meu lado e fico pertinho de ti. E agora trocamos de continente, vamos à África. Desde Angola, onde o noso patrimonio tamén chegou, recibimos unha voz en clave bantú, Aline Frasao. Desde aqui o dia vai nascendo, os passos do tempo vão descendo a ladeira da cidade até ao mar. Por aqui ainda o silêncio reina, as bocas de fome não querem falar do pouco que difere o céu do mar. Um dia sairá da nossa mão, num traço firme sem tremer, uma linha justa de onde então o povo verá o sol nascer. Depois do horizonte, antes de entardecer, cruzaremos a ponte, faremos acontecer. Um dia sairá da nossa mão, num traço firme sem tremer, uma linha justa de onde então o povo verá o sol nascer. Depois do horizonte, antes de entardecer, cruzaremos a ponte, faremos acontecer. Desde aqui todo o caminho é longo, tem até quem faça o seu igual de escada. O chão e o céu não diferem em nada. Por aqui nem nós nos entendemos, esquecemos velhas juras pela estrada, embarcação vaga, deshorizontada. Mas um dia sairá da nossa mão, num traço firme sem tremer, uma linha justa de onde então o povo verá o sol nascer. Depois o E aquí continuamos no especial Ponte nas Ondas, neste 30 aniversario
con multitude de voces de radio escolar, hoxe tamén tele, como sabedes, aí tendes as cámaras. Saudade. Hola. Que estades no directo neste especialísimo Ponte nas Ondas, tamén guiado a nivel técnico con Carlos e con Gusi. Aquí estades nos estudios da Radio Allariz e hoxe compartindo o programa, xa sabedes, con escolares de Pontevedra, da Costa da Morte, de Santiago, de Valença até de Lisboa. Vale? Hoxe sodes parte importante da comunidade galaico-portuguesa deste especial Ponte nas Ondas que recibe outra vez ao Padre Feijóo os alumnos de quinto C, non? Sí. Que nos ides falar de que? Da gastronomía. Gastronomía galaico-portuguesa, entendo, non? Sí. Moi ben, pois contádeme quen sodes e contádeme algunha cousiña desa gastronomía. Quen comeza? Sara. Como se desescribe a gastronomía de Galicia e Portugal? A típica comida tradicional dun lugar é a cociña portuguesa. Caracterízase porque é rica, variada de Europa. Que incluye a gastronomía? É o arte de preparar unha boa comida ao conxunto de platos e técnicas culinarias de un lugar. Que significa cociñar e a gastronomía? Cociñar e preparar unha boa comida e a gastronomía implica un enfoque máis amplio. Ahora os vou a pasar ao meu compañeiro Nicolás. Moi ben, Hola. Sara para Nicolás. Ola, eu son Nicolás e vou falar da gastronomía galega en xeral. A gastronomía galega, para picar, podemos tomar uns poucos queixos galegos con pan. De primeiro plato, cocido, con polvo, e tamén pementos de padrón, uns pican e outros non. No segundo plato temos xouba, raxo e zorza, e para beber viños galegos. Despois de postre temos larpeiras, melindres e bica de verín. E agora voulle dar paso ao meu compañeiro Breo. Ola, eu son Breo e vou vos falar sobre as comidas tradicionais de Portugal. Así vou vos dir unhas 10 que son o bacalao, o marisco, a francesiña, o frango, o pastel de nata, o pastel de Belén, tamén a bifana, a feijoada, o caldo verde e para terminar o cachorro. Que fame me está dando. E agora vou vos pasar a miña compañeira Antela. Ola, eu chamome Antela e vou vos explicar dicir unhas comidas que comparten Galicia e Portugal. Principalmente o marisco, como por exemplo as ameixas, as navallas. Logo tamén temos as sardiñas, o arroz con leite, as torrixas, etc. E agora vou vos deixar co meu compañeiro Noel. Bueno, eu son Noel e vou dicir porque todas esas comidas que dixeron os meus compañeiros son típicas dali. Esas comidas son típicas dali ou ben porque son provenientes do mar ou porque son típicas de algunha festa como por exemplo Semana Santa ou Entroido, así. Eu vou poñer dos exemplos do mar, tanto porque como en Galicia e Portugal os baña o mesmo océano, pois podemos poñer un exemplo das sardiñas, de algunha comida de algunha festa podemos poñer un exemplo das torreixas ou das orellas. E agora voulle dar paso ao meu compañeiro Mateo que finalizará o noso punto. Ola, eu sou Mateo e vou falar de por que son típicas as comidas entre Portugal e Galiza. As comidas entre Portugal e Galiza son compártense porque son zonas costeiras que teñen acceso ao mar facilmente e poden, como dixo o meu compañeiro, están bañadas polo mesmo océano. Entón, o marisco e as sardiñas podeno conseguir facilmente. E as outras comidas, como o arroz con leite, que son típicas, o consiguen porque son zonas fértiles que teñen campos moi fértiles, extensos, e porque son moi gandeiros. Moi ben. Pois fantástico. Non sei se tendes algunha comida favorita, se tiverades algún... Coñecedes xente en Portugal? Sí. Tendes algún amigo, algún compañero, algún familiar? Non, amigo. Un amigo. Tes un amigo. Se te viras con ese amigo mañá, que comida lle levarías para decirlle, mira, este é o mellor que che podo traer? Eu o bacallau.
O bacallau, faríaslle aí, levaríaslle un bacallau. Que máis por aí, que dicíades? Un cachorro. Un cachorro, moi ben, moi ben. Cal é a vosa comida favorita destas todas que dixestes? Pois a min o bacallau. Bacallau, moi E ben. as sardiñas. As sardiñas, non sei por aí. Que máis? Que... Eu pementos de Padrón. Moi ben, que xa nos quedou claro que uns pican e outros non. Sí. Moi ben. O cachorro. O cachorro xa dixeche, moi ben. A min as torrixas, as sardiñas, os pementos de Padrón, a min todo me gusta. A min o caldo, o cocido e todo así un pouco galego. Moi ben. A mí o que máis me gusta é o pescado, sobre todo o marisco e o bacalao e as sardiñas. Moi ben, moi ben. Pensades que sodes de Bodente, que somos de Bodente, os galegos e os portugueses? Sí. E por que será isto, que temos tan Bodente aquí nesta esquina da península? Por que nos gusta tanto comer? Pensastes algunha vez nisto? No. A verdade é que non. Será polas nosas aboas? O millor é porque temos moitísima fame e hai que comer. Non queda outra. Fameados estamos. Estamos esfameados, moi ben. Pois que maneira tan boa de acabar o Ponte nas Ondas que falando de comida. Que xa nos Sí. está Entrando quedando corpo con gañas de meterlle algo. Xa que somos os finalistas, xa dentro de pouco hai que comer. Hai que comer, sí señor. Xa, le recordade que en Portugal é unha horiña menos, non? Sí. Co cal, a que hora veñen comendo? Tendes idea? Unha media. E nós? Sobre as dúas. É dicir, prácticamente comemos á vez, non? Cada un coa súa hora. Sí. Moi ben, pois que aproveita a todos os que nos estean vendo, damos outro saúdo moi grande. Se lo dedico a Pedro e a Roque. Moi ben. Se yo dedico a Valentina. Dedicamos a toda a xente que nos está vendo a un e outro lado do Miño e do Atlántico. E regalamos vos tamén, damos vos un detalliño na honra, reparte por aí o teu compi, de Ponte nas Ondas neste 30 aniversario. Para acabar, que maneira, faltame o teu, verdade? Sí. Aí está, outro máis. Para acabar este especial, mandamos vos un abrazo a todos os que nos estivestes vendo e damos vos un abrazo, dámosvolo todos, toda a xentiña deste cole Padre Feijóo de Allariz, deste curso de quinto A, B e C, que estades vendo aí no directo. Saudamos xa todos. Saudamos todos, ide entrando, ide saudando, porque sodes parte histórica xa de Ponte nas Ondas neste 30 aniversario. A ver, casi non vamos coller, La educación es la base del futuro. É verdade ser de maio, a Galicia e Portugal, 24 horas de radio de patrimonio inmaterial. El programa se llama Ponte nas Ondas y es una experiencia que están haciendo niños y niñas de escuelas gallegas y portuguesas. Temos unha ponte unindo Hola, son Uxía. Longa vida a Ponte nas Ondas. Un bico. Hola, somos Milladoiro e estamos con todos vós en Ponte nas Ondas. Un saúdo moi agarimoso a todos os rapagrigos e raparigas do mundo. Son Mercedes Peón e con todo o meu agarimo un bico moi forte. La Ventana, saben ustedes que se suma a un experimento radiofónico muy interesante, el que nos propone Ponte nas Ondas.